Amigos, amigas, familia ben querida, xente de ben, xente de male, xente do Celta, sobre todo. Buenas noches por decir algo para los que no tenemos trancazo entroideiro. Oye, me falta algo de poner aquí, eh. Ahora va ahí. Bueno, el cambio es para mejor. ¿Qué tal? ¿Cuánto tiempo sin hablar con vosotros? Dios mío, querido. ¿Cuántas cosas han pasado? Bueno, nada, que esto no funciona. Eh, Llevamos tiempo ya sin hacer directo. Los últimos contenidos que hay en el canal, si no me equivoco, son los vídeos de Álvaro Núñez y Matías Vecino. Dos vídeos grabados, editados y publicados en un mismo día. Y a partir de ahí, una sucesión de acontecimientos que ha impedido que estemos más asiduamente por aquí. No hemos ganado un puñetero partido, eso sí, llevamos 5 partidos sin ganar y tenemos que hablar un pelín de lo que fue la tomadura de pelo arbitral en el campo del Español y las conclusiones que nos deja, cómo está la clasificación de la liga y también, por supuesto, como bloque central, una mini previa de ese PAOK Celta que tendremos mañana jueves y hasta dónde puede llegar este Celta en Europa. Ya sabéis que a principio de temporada hicimos nuestras predicciones, por supuesto las repasaremos con todo, máximo goleador, jugador revelación. Bueno, yo mejor jugador puse a Brian Zaragoza. Estamos apañados, estamos apañados. Y hablaremos un poco de, oye, estos son los posibles cruces, con quién se puede enfrentar el Celta en caso de pasar la eliminatoria, cuál sería pues el enfrentamiento más probable, hasta qué ronda creemos que puede tocar el Celta ya poniendo todo negro sobre blanco, teniendo en cuenta pues que el Celta no se ha clasificado directamente a octavos, que se enfrenta al PAOK, que la siguiente ronda, si no me equivoco, es o contra Olympique de Lyon o contra Aston Villa. Bueno, hablaremos un poco de todo. Me voy a quitar esto porque me pica rabiar, ¿eh? Estas mierdas, tío, de verdad. ¿De qué creéis que es esa peluca? Me interesa conocer vuestra opinión. ¿De qué creéis que es esta peluca? Yo creo que no lo adivinaríais, ¿eh? Creo que no lo adivinaríais. ¿Alguno juega al Clash Royale? ¿Alguna vez habéis visto una pareja de mago eléctrico y bandida mejor que esto? Impresionante, amigos. Impresionante. Bueno, José Galante, yo. Sí, señor, amigos. Un largo, intenso y no tan frío Entroido Brensano como se preveía, pero la noche es peligrosa. La noche de dormir, no de salir. Es que tú mira que hay que ser un normal para coger un catarro durmiendo. Una cosa antes de empezar. Nos vamos a meter ya que son las tantas de la noche. Os voy a pedir una cosa. Una cosa. Nada más empezar. Activad la campanita del canal, por favor. Lo tenéis ahí al lado del like, de la suscripción y tal. Activa la campanita porque ya sabéis que desgraciadamente mis horarios laborales no son los más estables. Y, y un miércoles a las 10:30 de la noche, pues se nos da por hacer directo. Pues para que estéis atentos a todo eso, os llega una notificación al móvil y ya os enteráis de la película. Porque si no, ¿pero qué haces en directo? Bueno, pues así ya lo tiene todo el mundo claro. Eh, ¿Qué más os digo? ¿Qué más os digo? Nos vamos a meter ya en tertulia porque son las tantas. Son las tantas. Pero me he liado y, como siempre, pues tarde mal y nunca. Antes de nada, os quiero enseñar unas cosas que he encontrado aquí. Atención, atención a estas reliquias. Oye, qué poco se ve el foco, ¿no? No me veis muy apagado. Bueno, parece un poco mejor. Atención, ¿eh? ¿Alguien sabe qué es esto? Firmas de Santimina, Hugo Mayo, que mal envejeció este papel, Dios mío querido. Y Don Charles Díaz, ¿eh? Mi primera camiseta del Celta de Charles Díaz. Atención porque seguimos con las reliquias. Una cosa de un tifo del Celta de cuando fueron los 90 años. Madre mía. Para hacer el mosaico tienes que estar viendo la cara blanca. Efectivamente. Qué reliquia, ¿eh? Qué reliquia, amigos. Este papel tiene 13 años, macho. Qué barbaridad. Y por último, pero no menos importante, este es auténtico. ¿Eh?
Lo que pasa es que está todo reventado porque lo tenía pegado con celo en la pared hace tiempo. Madre mía del amor hermoso. ¿Quién se acuerda de cómo acabó este partido? Sábado 2 de abril del 2016. Atención, ¿eh? Qué reliquias, macho. Bueno, reliquias, ni que hiciera 40 años. Ahí está, ¿eh? El himno galego en el derbi. Pues es que no veo yo. Bueno, ahí está. Para el que no se lo supiera, pues que levantara la cartulina y se pusiera a leer así. Edino Rumo. A las 10 de la noche. Hostia, no recuerdo yo un derbi. A las 10 de la noche. ¿Puedo ser el de Gato de Catoira? 2 de abril de 2016, a las 10 de la noche. Jornada 31. El penalti puede ser ese, ¿no? Celta Depor. A ver. Celta Depor 2016. Vamos a ver. 1-1. Gol de Nolito. Lo siento, amigos, no me acuerdo de este partido. Soy malísimo para esto. Soy notablemente malo. Gente que se acuerda de, sí, le ganamos al Corucho en pretemporada en el 1920 5-2. No, pues conmigo para eso no contéis. Para eso y para los dorsales de los futbolistas soy un paquete. Pues ahí está, ahí está. 49 puntos el Celta, 37 puntos el Depor, por aquellas, Sí, señor. Bueno, vamos a dejarnos de historias porque si me pongo a buscar aquí, madre mía. ¿Qué es esto, tío? Un calendario del 2018. Madre mía, tío. Esto lo voy a vender algún día. O lo voy a sortear entre los miembros. ¿Quién quiere un calendario con Nemanja Radoya y Andrew Hulsager? Sí, señor. Sí, señor. O con el nuevo portero del Girona, también. Ahí está. Vamos, Rucho. Bueno, se acabó lo que se daba. Vámonos ya a meter en tertulia porque esto no tiene pies ni cabeza. Yo estoy peor que un burro y necesito que tiren del carro mis queridos contertulios, a los que veremos si ya tenemos por aquí. Veremos sobre todo si Antón consiguió el enlace, que nunca se lo mando al pobre Antón. Y mira que lo pide 20 veces y digo, va, se lo mando ahora. Nunca se lo mando. Pero bueno, vamos allá. Entrará el señor Alexander un poco más tarde. No quiero reproducir el mensaje que llegó por WhatsApp de Alexander a golpe de domingo, después del gol anulado a Borja Iglesias y de un gol que no le anularon al Real Avilés frente al Celta Fortuna en Balaídos. No quiero reproducir ese, pero hablaremos un poco también de lo que fue ese gol anulado a Borja Iglesias, que tenemos por ahí el vídeo, parece que, si no me equivoco, que admiten un error manifiesto. Yo, desde luego, o me entero muy poco o no tenía ningún sentido que anularan ese gol. Primero, el que tiene 40 pantallas y lo manda a ver, y luego el que lo va a ver y dice, sí, tiene razón. ¿Anulado? No lo sé. Aquí está. Atención porque Alexander está metido ya. Y está Coviño. Atención porque Alexander está con Viño Blanco preparándose para lo que ven. Viño 2 años, sí, hombre, sí. A ver, un momento. ¿Qué está pasando aquí? Ay. Es que esto tiene telarañas, macho. La última vez que estuvimos por aquí. Ahora sí. Alexander, buenas noches. ¿Cómo andamos? Buenas noches, rapaces o rapazas. ¿Qué tes por aí atrás? Unha canasta. ¿Eh? Tes unha canasta aí atrás, ou que é eso? Cana. Pues non sei, alguna igual. Canasta. Alguna teño, claro. Canasta. Sí, dos nenos, sí. E non é do Celta. ¿Eh?
Non é unha canasta do Celta, Dios mío, que decepción, O Celta ainda non fai canastas. Porque tú fixeches. Bueno, pero podes tuneala ti. Claro, poño unha pegada Tamén. encima. Hai que poñerse aí, Pero como é cousa dos nenos, Claro, e tú eu en toco o mío. ningún momento queres radicalizar aos nenos pro do Celta, ni nada por estilo, pois como para ponerse unha pegatina a canasta. Claro, tes razón. Para nada. Para nada. Mario Seijas, Radicalízanse só. boas noites. Boas noites. Como andamos? Como foi ese entroido no Lebowski? Bueno, foi ben. Moito traballo, todo ben, o sea, en plan, como ten que ser. Como ten Un que ser? entroido correcto. Vinche unha máscara aí. Para min é imponente. traballo, pero bueno. Vinche unha máscara imponente. Sí, bueno, a máscara era un pouco aí, realmente disfraceime, puxenme para que non me para putear un pouco os conocidos, despois xa sabían quen era, porque despois de traballar todo iso e tal, pero bueno. Para min é o bonito, non? Un pouco de, porque ahora parece que está máis de moda este tema de disfraces recoñecibles, non? De me disfrazo de tal personaje, me disfrazo que está guai. Pero tamén hai que conservar un pouco ese rollo de disfraces como os de antiguamente, un buzo e unha máscara calquera, unha cousa así de tal, ou cousas raras. O caso é que non te conozan tamén e vacilar un pouquiño aí a xente que che cae ben, ou amigos ou demais, eso para min ten moito encanto, vamos. Sí, señor. Hai quen aproveita para vandalizar un escaparate en vez de para facer unha broma, pero bueno, entendo que no teu caso sí. non é eso, No. non? A min esas cousas non... Non eres moi vándalo. Mira que son vándalo, pero non dese tipo. Sí, señor. Pois, macho, eu co paso dos anos, e sobre todo despois de mamar moito xinzo de limia en febrero, aprendín que o mellor dos disfraces é ir quente, porque como non vayas quente, estás apañado. Así que hai que priorizar a salud, e ainda así, mira que... Iba a soltar unha machistada, iba a soltar unha barbaridade. Non... O Celta. Corramos un tupido velo. O Celta. Que regresa mañá, Mario. Hai que porse de pé. Regresa mañá unha eliminatoria europea. 8 anos despois. Eu creo que chega o día que moitos, pois, oye, pasaban as tempadas, acordábamos de como fora aquel ano con Berizzo e demais, e decíamos, ten que volver un ano como estes, ten que volver ese formigueo de verte con equipos de sabe Dios donde, e ter esa ansia de como non des a cara quedaste fora. Bueno, creo que o bonito das eliminatorias, máis alá da Copa do Rei, que ten esta Europa League, e creo que un partido despois falaremos para que o Celta, bueno, pois demostre que é capaz de competir, que é capaz de ser un equipo, vamos a decir, serio e recoñecible a nivel europeo, que unha plaza en Europa na Liga Española non se regala, e despois, bueno, pois xa veremos. Eu tiña hoxe intención, Mario, Alex, de repasar, en primeiro lugar, as nosas prediccións de principio de tempada, a ver se as mantemos ou non as mantemos, en clave sobre todo Europa League, pero bueno, podedesme dar algún pauciño por decir que o mellor xogador iba a ser Brian Zaragoza, e a partir de aí analizar tamén como vai ser o cadro, máis ou menos podemos intuir que rivais lle poden tocar o Celta. Creo que está o cuadro xa definido, e bueno, pues, se este gana este, nos ganamos tal e cual, e facer un pouco a segunda predicción de hasta onde pode chegar o Celta nesta Europa League, que creo que a golpe de mércores é o que máis nos interesa. Hai que empezar, antes de nada, falando un pouco, eu creo, do que foi o partido no campo do Español. Non nos deu tempo de falar por non facer directo o entroido, xa sabedes que o carga o demo, e aquí estamos a golpe de mércores. Pero que pasa? É o quinto partido do Celta sin gañar. Non sei, Alex, se para ti isto é un síntoma de preocupación ou é circunstancial. Un home de poucas palabras. Espera un momento porque... Eu entro moi tarde, non sei que. E ora de repente soltas... Eu tranquilo, xa está, punto, acabouse.
Eu teño hoxe moita corda, pero non sei. Hai tantos temas que tocar, porque se non me trabuco, o derradeiro podcast foi en Xaneiro. En Xaneiro Ah, sí, pode aquí hubo ser. insinuacións de si seguía tranquilo co suposto medio que iba a venir e tal e cual. E logo Pablo ven e di que imos sacar as predicións e as mantemos. Cando eu dixen na primeira xornada de Liga que a decepción iba a ser Brian Zaragoza e íbamos a gañar a Europa League, aquí a peña descollonábase. Non sei hasta que punto agora é tanto lemia o que eu dixen. Non sei, pero vamos, que Brian Zaragoza igual a gaña coa Roma, co Celta xa non. Eu non descartaría o Celta para a Europa League. Entón, Bueno, non sei por onde empezar. Teño tantos paus que tocar que non sei. vamos a empezar polo Estou último. ordenando as ideas. Polo último eu creo que hai que empezar polo máis reciente, que é analizar un pouco no momento no que chega o Celta, ¿no? Creo que o Celta viña, lóxicamente, os números en Liga demostran que a maneira de puntuar do Celta estaba sendo moi elevada, creo que incluso máis que a tempada pasada, pero son 5 partidos sin gañar. É certo que vas ao campo do Español, que seguramente merecerás ganar por méritos propios e por méritos arbitrais, digamos, pero máis alá diso, oye, o Español sabemos como ven. O Celta, bueno, pues recibe 2 goles, non é capaz de gañar. Non sei se isto pode supor un cambio, sobre todo que nos faga diferenciar. Tamén hai que mirar polo lado do visitante, neste caso do local. Pero que nos faga diferenciar de como foi a victoria do Celta fronte ao PAOK na fase de liguilla e como chegan agora ambos equipos. Non sei, Alex, si por aí a túa tranquilidade viuse lixeiramente perturbada ao acabar o partido español. Para nada. De feito, hai unha cousa que decía un adestrador mío que tiña toda a razón. Cantas máis victorias acumuladas tes, máis preto estás da derrota. E cantas máis derrotas acumuladas tes, máis preto estás da victoria. Así que eu sigo totalmente tranquilo. No partido do Español acabé tranquilo co Celta. Co señor árbitro é outra cousa. Non, co señor árbitro. Pero co Celta acabé moi tranquilo. Xa, o estado anímico xuntando as dúas ecuacións, igual algo alterado estaba, pero porque gañaba moito máis o cabreo que tiña co árbitro que ou a indignación. Xa non é cabreo, é indignación. Que a tranquilidade co Celta, pero eu creo que lástima os puntos que escapáronse, porque podíamos, como eu dixen aquí, era interesante os dous partidos estes contra o Osasuna e Español para afrontar a Europa League moito máis tranquilos, pero non, o sea, non estou nada preocupado. Creo que imos facer moi bo traballo na Europa, creo que mañá imos a gañar. Non pasar cunha eliminatoria igualada ou así. Mañana no campo do Pau gañamos. Imos vir a Balaidos con ventaxa. E pouco máis. Es que se queres alterarme non o vas a conseguir. No, Se é o queres caso. alterarme podemos falar que eu exploto o podcast. Pero e non só co primeiro equipo, co Fortuna tamén. Pero polo demais, pois Que mala arbitraxe, no Fortuna, mía. a mí me apreciou unha cousa que non vou decir o que me quita o que tiña que quitarte a tranquilidade a ti. Que tal Fer López dende que chegou ben, non? Xoga moi ben, MVP casi todos os partidos, pero non olemos unha victoria, Bueno, pero de momento, si non me E equivoco, por que isto? leva Por que a isto? miña predicción O estáse Celta cumplindo. xoga moito mellor o espazo. O volvo a repetir, que estamos cayendo no mismo erro que a principio de tempada. O Celta xoga moito mellor ao espazo. O sea que non Que gañamos creo que por mañá Ferrol, ¿no? vamos Depende, a home, gañar o a ver, partido xogando. depende do rival, eu creo, home, obvio, pero bueno. Mario Seijas, como está a túa tranquilidade? A ver, eu a verdade que o sea, eu penso que todo o mundo debería de estar tranquilo, inalterable de momento, Ujú. e con moita confianza, porque quero dicir, a ver,
Despois xa dun tempo, xa analizando a Claudio, que para min é, pois non sei, agora pasa a ser xa, terei que facerlle un altar aquí ou algo, pois eu creo que é un home que ten unha versatilidade á hora de plantexar os partidos espectacular, pero non porque che plantexe un partido xogando e despois a contra, senón é que fai moitos mini partidos dentro dos partidos sempre, sabe cando ten que atacar, sabe cando ten que estar un pouco máis en guardia, cando ten que sair rápido en transición, cando ten que ter o balón, o sea, quer decir, o caso é que despois os rapaces tamén ejecuten as cousas pois como el quere, pero bueno, en principio é que eu, por exemplo, o partido contra o Español a min pareceme a nivel táctico casi dos mellores da temporada e empatamos, pero que me parece espectacular como manexou todo o partido e que o Español pois non fixo grandes cousas, pero a verdade é que estou moi contento co Celta, co xogo do Celta, a pesar de que non seña do que máis me gusta a min ou do que máis nos gusta a moitos dos celtistas, que nos gusta máis pois o fútbol de posesión e todo iso, pero obviamente as cousas están ben feitas e cando están ben feitas pois cero cousas que decir, o sea, para min Claudio está facendo as cousas espectaculares e por suposto doulle a razón a Alex que moita tranquilidade, eu vi un Celta moi superior ao Español e que se non é polo árbitro pois acadaríamos os 3 puntos e outros 3 puntos para a buchaca e seguindo mirando cara arriba, que é o que penso que o Celta ten que facer agora mesmo, seguir intentando mirar todo arriba que poida. E bueno, ahora, pois nada, pensar en Europa, que isto é disfrutalo, porque isto é bonito e vivímolo de cada moitos anos e penso que é o mellor que podemos facer, aparte de competir, disfrutalo. Pero que lle está faltando ao Celta realmente? Porque 5 partidos sin gañar, dinse pronto. Quero dicir, tiñamos un colchón moi grande respecto ao oitavo clasificado, vin un dato por aí que hai 5 partidos a distancia co oitavo era menor que a distancia da hora co duodécimo. Algo así. Lóxicamente non se está movendo moito a táboa, pero tamén vivindo un pouco de rentas. E eu creo que, non sei se culpa de que Fer López aterrizara en Vigo ou de que exactamente, pero algo debe estar cambiando no Celta para encadenar este tipo de resultados. Eu creo que falta o que tivemos es menos efectividade nas áreas. O fútbol trátase de eso, o sea, hai boa racha de resultados. Cando gañamos tantos partidos seguidos, seguramente moitos deles non merecimos gañar. O que pasa que entraba a pelotita, agora non entra, pero repito, es que non creo que sexa máis saladizo. As condicións tamén, pois que decir, a Real pillanos nunha semana na que xogábamos a clasificación para Europa, primeiro tendo o partido contra o Lille en Balaídos, logo indo a Serbia, normal que a Real gañase entre comillas, e foi moi mala suerte non gañar ali, porque na segunda mitade as tivemos de todos os colores. Logo imos a Serbia, partido complicado, moito frío, desplazamento moi longo, coa intensidade de a ver se nos metemos nos 8 primeiros, pero coa tranquilidade tamén de saber que estás clasificado. Se o Celta non gaña o League, creo que o partido en Serbia houvese sido moi distinto, porque eu vin un Celta xogando a aproveitar os erros dos serbios e a ver que pasa. O sea, tampouco vin un Celta indo ao 100% polo partido. Entendible tamén, cando ti xa estás clasificado e é un milagre meterte nos 8 primeiros, pois igual, aínda que os adestradores diga que non, e solo ven o seguinte partido, iso é mentira. Por iso os adestradores fan rotacións, fan todo. Por qué? Porque miran máis alá. E un bo adestrador ten que mirar máis alá. O partido do Xetafe, pois se alguén tivo que gañar foi o Celta, o que pasa que xa sabemos o que o Xetafe na súa casa, tamén fora, e o Español, que é moi parecido. E sabemos o que o Celta atacando bloques baixos. Logo, o partido do Osasuna creo que estivo moi condicionado, pero moi condicionado polo tempo, condicionado para os dous equipos.
pero moi condicionado, Sí, é verdade. un partido extraño. É dicir, o Celta non gañou polo tempo? Non, porque o Osasuna gañou e o Osasuna xogou co mesmo tempo. O que pasa que ese tipo de partidos que eu estiven na grada e hasta na grada a xente estaba pasándolo mal, aos xogadores, pois non sei. E logo o partido español que temos que gañar, así que malos resultados, sí, pero que van a chegar as victorias non teño ninguna dúbida. A razón, pois iso, efectividade nas áreas, porque por xogo non é. Eu estou de acordo. Correcto. Eu estou de acordo. Mal que me pese polo ben do salseo e de tirarme aquí dos pelos con Alex, que sigue parecéndose a Radu, ollo, ven aí por ese entroido. Eu tamén estou certamente tranquilo. Certamente tranquilo. Así que nada, enterramos a sardiña, enterramos a frustración. E quero vos preguntar, Mario, empezo por ti, porque sei que a Alex non lle gusta o tema, entonces pues non lle interesa. Fer López de medio interior. Non sei se se lle pode chamar interior, por menos unha parte do partido esta que entraron os cambios e tal e cual. Opinión. Pode ser isto unha declaración de intencións de, oye, este tío moi bo, sabe tocar a pelota, o que decía Alex, eu quero quizáis outro tipo de fútbol, outro tipo de atacantes, e ademais, pois non teño tantísimos centrocampistas deste tipo como a mí me gustaría, e teño que meter por aí a Fer López. Non sei como interpretas tú, e en definitiva, que che pareceu o seu partido nesta nova demarcación? A ver, eu penso que era un pouco evidente, ou polo menos cando ves a alineación de Claudio, de que obviamente sabe desde que empezou a xogar aquí, a hora de presionar o balón sempre foi un rapaz moi agresivo que metía o corpo e que aparte pois, ten un físico que é un rapaz grande, alto, fuerte e que ven reforzado precisamente da Premier League. Creo que sí, que está ben. Quer decir que non vexo que haya ningún problema a hora de poder metelo nesa demarcación. O que pasa é que creo que vai ser algo meramente puntual. O sea, non creo que vaya a ser algo que vexamos moitísimas veces. Penso que ao mellor pois, contra equipos que xoguen en un bloque baixo, moi baixo, e que vayas a ter o balón durante moitísimo tempo, podémolo ver, eu penso que ao mellor en un partido máis ou dous como moito ata o final de temporada, pero non creo que vayamos a ver moitos máis veces nesa demarcación. De todas maneiras, adaptouse moi ben. Sí, ¿no? E creo que bueno, que fixo un bo partido, que fixo que lle pideu Claudio e nada, o sea, darlle o sobresaliente ao rapaz por adaptarse tan ben e a Claudio por saber pois non sei, digamos aproveitar a cada xogador cando o necesita, na posición que o necesita, porque para min eso tamén é outra das grandes virtudes de Claudio, que sabe poñer a xente para cada partido na posición que ten que xogar. Eu dicía un pouco polo tema Sotelo, ¿no? Que non sei hasta que punto que tipo de Hugo Sotelo vamos ver de que final de ano. Para este próximo partido da Europa League que é uso da convocatoria por tema físico e demais, non sei se pode ser un recambio do que lle gustaría a Claudio que fora Hugo Sotelo. Claro, a ver, cabe decir que para min, eu levo dicindo moito tempo, que non nos podemos equivocar con Sotelo. Sotelo realmente sería un pivote defensivo entre comillas, o sea, pero un pivote, un rapaz que para min destaca máis, sobre todo cando está situado un pouco máis atrás e xoga o balón cara adiante. O sea, aí é onde destaca. Ten moita saída de balón, pero non é un xogador que cando está en línea de 3/4 arriba, como pode ser Fer, ou atacando unha línea, o sea, quer decir, un equipo que está hundido, un equipo que está en bloque baixo, non é, o sea, a súa función aí de media punta non é un rapaz que se desenvolva tan ben. Entonces, por eso entendo que utilizou a Fer e non a Sotelo. Non creo que seña por un baixo rendemento de Sotelo, que ao mellor sí tamén, pero refírome que a nivel efectivo
son dous xogadores diferentes realmente. O sea, Fer nas últimas líneas é capaz de regatear, de girarse, de facer moitas cousas. Sotelo é un xogador que sabe xogar e ten moita clarividencia cara adiante, pero a hora de facer certos pases, non? E de conservar a posesión moi ben. Pero, quer dicir, penso que Sotelo xoga unha línea máis atrás, ten esa virtud desde unha línea máis atrás, non tan arriba. Entón, por eso se contou con Fer López e non con Hugo. Penso que van por aí os tiros, vamos. A ver, tamén engadir a irregularidade de Hugo é que as cousas pois non están nada ben con el. Respecto a Sotelo, pois sí, tivo moitos roles no primeiro equipo do Celta, pero para poñer un exemplo moi claro, para min, as alturas dos mediocentros, xa non me meto en media puntas e así, dos mediocentros son tres, que é pivote, mediocentro organizador e enganche, por así decirlo. Salvando as distancias os mediocentros máis famosos, pois Busquets, Xavi e Iniesta. Non é Busquets e non é Iniesta, porque Sotelo non sabe facer as cousas de Iniesta. Mais un Xavi, que sí, que acelera o xogo, que ten moita claridade no último pase e tal, pero é un xogador que conducións as justas, superar rivais en conducción as justas e tal. Claro. No Madrid o mesmo, Casemiro, Kroos, Modric, pois Sotelo non é un Modric, aínda que no Celta haya xogado de media punta. Sotelo é máis Kroos, o sea, máis posicional, máis de organizar o equipo, máis de desplazamentos en largo, sin ese tiro tan brutal que tiña Kroos, pero, o sea, Sotelo é un 2, nos mediocentros, nas alturas que ten, pivote un organizador 2 e enganche 3 e un 2. Así que non pode facer as cousas que fai Fer López, pero Sotelo tampouco é un tío para deixar atrás como se fose Renato Tapia. Claro. Logo, por falar da posición de Fer López, eu estou totalmente de acordo con Mario. De feito, creo que imos ver a Fer López, se Hugo Sotelo non dá un paso adiante como deu a principio de tempada, imos ver máis partidos de Fer López aí, pero que é impepinable que vai ser contra Setafes. É dicir, equipos que estén en bloque baixo, que a parte da media punta teñas que ter un medio que tamén tome risgos aí, porque se a Fer López o pos de doble pivote contra un Villarreal vai ser un partido de ida e vuelta, matas a Fer, porque Fer donde é efectivo é cerca da área, e se posa a Fer López a facer forzos durante 70 minutos de ter que tapar o medio centro rival, pois non. O sea, Fer López pode xogar aí, pero para un control de xogo posicional, é dicir, para o xogo que gusta a Mario, de ter balón en campo rival, porque están agardando así, pero Fer López non é a súa posición. Pero sí que creo que, pois iso, contra o Xetafe, ou non sei quen ten que visitar Balaidos aínda, pero que ao final de tempada sei que as salidas son difíciles, moi difíciles, Atlético, Barcelona e tal, ou non sei, sí que ven rivais a priori máis asequibles a Vigo, tipo Levante, o Levante ten que vir, Oviedo tamén ten que vir, contra esos rivais, pois para min Fer López non é que sea un parche, por así decirlo, creo que é o máis favorito para xogar aí, porque son equipos que van a esperar atrás e que tes que ter máis que a media punta e o extremo para atacalos. Pero tamén decir que Fer López para min o mellor partido tras partido está sendo. Sí, señor. Aínda así, non vai ter máis asistencias que Iago Aspas nin máis goles que Bilio. Home, de momento vai 1-0 e os outros 0-0, non? Se non me equivoco. De momento. Pero o gol vale por 2. Home, eu creo que ese podemos... A conta de Europa League faise pallas todas as semanas co gol. Que son unha cousa salvaje ese gol. Aquí en absoluto, por certo, non sei por qué isto, de verdad, baste unhas semanas e aquí deixe de funcionar todo. Non nos deixa por os mensaxes do chat na pantalla por algún motivo técnico, pero señor en absoluto comparámonos a Fer López cun estilo de David Silva. Bueno, quixéramos que o señor... A ver... Solo era por tocar cho carallo, Pablo. Bienvenido @Mario Silfas 1920.
months of membership. 19 months of membership, Mario Seijas. Sí, señor, un aplauso. Que fenómeno, Mario Ana, Seijas. eu só era por interrumpirte e tocar cho carallo, o sea, fixeno a propósito, non era máis. Luciro miembro, Sí, señor. Sí, E señor. tamén Grande, Mario engadir, Seijas. para logo non volver a vellos temas, Sí. creo que é moi importante decilo. Eu tiven a Fer López preto moitas veces falei con el, aínda dende que voltou non falei con el, pero sí o tiven cerca. É unha barbaridade a cantidade de músculo que gañou en Sí, 6 meses. O sea, unha barbaridade. Atrévome a decir, sin equivocarme, que pesa 5 kilos máis que cando se foi. O sea, ten un tren inferior. O sea, increíble. O sea, non sei que lles dan aí en Inglaterra, pero madre mía. Y dan O sea, paus para correr, ainda así. Pois outra no, barbaridade. pois entón igual ata pode ser máis, porque digo, é un rapaz alto, o sea, quer decir que igual son máis kilos, porque se mal non me equivoco son Sí, pero joder, mide un 80 e pico, o sea, igual algún quiliño máis se pode subir. E digo eu, ben a Fer López subir de peso. Bueno, de momento sí, ¿no? Sí. No, Eu creo que de peso sí, porque a masa muscular, claro, implica iso. Home, sí quero decir, pero, Sí, porque pero hai non é un xogadores que sí que non lle futbolista- convén tampouco que te poñas como un bicho. Sí. A Fer No, López sí, eu- porque A él non sí, é- joder. Ten unha resposta Ah, clara, explosivo. verdad? Non foi unha Me gusta pregunta de moi... é un futbolista de zancada e potencia, non é explosivo. A Brian Zaragoza ou Alfon, os xogadores así venlles ben subir de peso, non. Pero a Fer López sí, porque non ten esa axilidade que fai Sí. falta para non mover tantos kilos, pero para a potencia e arrancada e zancada, é o que ten sí que ben. Un estilo Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, canto máis forte estaba, máis parecía que... O sea, levamos media hora de directo e xa comparamos a Fer López con Cristiano Ronaldo e a Hugo Sotelo con Xavi Hernández. Isto é o celtismo que queremos aquí. Madre mía. A ver, Alex, non te enfades. Mira, vouche decir que Mira que te busca, preguntabas antes os equipos que faltan por vir a Balaidos. Pois ahora mismo restan as visitas de Mallorca, Real Madrid, Deportivo Alavés, Real Oviedo, Elche, Levante e Sevilla. E efectivamente as 4 últimas saídas son Barça, Villarreal, Atlético de Madrid e Atlético de Bilbao. Mamá querida. Bueno, que Dios nos pille, confesaos. E 4 máis, dices. E 4 máis. Partimos de mencionar aí en Balaídos, Sí. Aston Villa, Roma... No, o Lyon. O Lyon, sí, soñar é Ese gratis. de Aston Villa. Tens razón, soñar é gratis. Hai que pedir. Dede, pregúntanos aquí. Atención, pregunta de Salseo. Irá Carlas Pérez ver o partido e saudar a expedición celtista mañá? Pois eu, mira, se non vai, pero queda ali para o ano que ven, a min dame igual se vai ver o partido ou non vai. Eu firmaba a min que quede o que pode dar. Recordades que de onde vino Carles Pérez? Sí. Sí, señor. No, pois creo que Devolvimos o Jesús favor. non vai quedar. Xa coñecín. Bueno, unha cousa que quería comentar con vos antes de nada. Vamos a ver. Colocamos aquí. E é que parece que Garcés e o seu séquito síguese movendo. Ou polo menos eso di. A ver, un momento. Garcés. Dios mío. Esto da... Me cago. Aí estamos. Arranca, Pablo, que tarde. Xa estamos. Aí está. A ver que tal se ve. Fatal, genial. Bueno. O señor Óscar Méndez. Si se ve mal, pois xa o iredes ler cando teñades tempo. Non hai ningún problema. O señor Óscar Méndez en Nos Diario publica: o Celta negociará cos Wolves a continuidade de Fer López a próxima tempada. Creo que o lóxico que todos hubiéramos pensado, que seguramente vaya novedad. máis co corazón que co peto, pero ollo porque apunta por aquí que boa sintonía con Jorge Méndez, tampouco é unha gran noticia, pero aquí está, cifra a cousa entre
2 e 3 millóns de euros no caso de que, bueno, como todo parece apuntar, o Wolverhampton descenda a segunda inglesa, descenda a Championship. 2 ou 3 millóns de euros, entendo que tamén se mantería esa rebaixa salarial de Fer López, porque senón vai ser difícil de cuadrar. Eu pregunto vos, 2-3 millóns de euros, realmente non sei si ten moito debate, non? Un ano máis de Fer López por 2 ou 3 millóns de euros, entendo que a todo o mundo lle cuadra. Menos Eu a Alex. contesto esa pregunta. Hai que ver se por 2 ou 3 millóns de euros podes traer a un xogador para 5 anos e tes que elegir ese Fer, que a ver, MVP todos os partidos. Eu son o primeiro que quere que Fer López a estalle aquí. Fer López tiven acercamientos persoais con él e caeme moi ben. Pero a ver, te digo o mesmo, que isto non me cega, que sigue sendo un rapaz de 22 anos, que pode estar 2 meses sin pegar unha patada a un bote, que os xogadores máis xóvenes ten irregularidade. E Ansu Fati va a comerse o mundo, sí, estou comparando a Fer López con Ansu Fati, señor Pablo. Pero, a ver, que é moi xoven, que tampouco tiremos as campas ao bo porque... Eu xa as tirei todas, non. Alex. Creo que flaco favor o facemos porque xa está o celtismo tendo a Fer López como o noso salvador e o que nos vai levar a conquistar a Europa League, tranquilo, por que meter máis presión ao rapaz? E o rapaz non o pasou ben, nada ben en agosto, e sabemos como é Balaídos, que cando esté 4 partidos sen xogar ben ou sin metela ou falle 2 ocasións claras, pasou con Billiot, pasou con el Abdelagui, pasou con todos, e xa vamos a voltar ao Fer Rata, o sea, tranquilos. Eu non quero falar de Suño. Eu falei moito de mercado en xaneiro, que cando tocaba, eu hasta que remate a Liga e a UEFA non falo diso, porque logo tes libre a Jensen, e Jensen pide 3 millóns de euros de prima de fichase, e que prefieres, un ano de Fer López ou 5 de Jensen? Home, 5 de Jensen por 3 millóns non creo que sean. Será sí, porque o primeiro. Jensen queda libre. E pide a prima de fichase de 3 millóns, bueno, máis o soldo de futuros anos, pero o soldo de Fer López tamén tes que pagarlo primeiro, así que... Pois non sei que decirte. Entendes? O sea, non sei que decirte. Falar de mercado non vou facer ahora matemáticas porque ahora mesmo digo, sí, porque non sei tal. En Suño igual digo non, ou ao revés. Ahora igual digo non, porque hai xogadores libres moi interesantes, en Suño digo sí, porque eses xogadores xa ficharon por outro equipo. Así que eu me abstengo de contestar esta pregunta. Pois nada, Alex non está parecendo ben participar no día de hoxe, así que Mario, non sei tú que opinas, si tes algunha opinión. A ver, eu tema de cesións, por exemplo, pareceme intelixente pois pedir unha cesión agora nunha posición que necesitas, que ao mellor non tes claro pois a quen fichar ou non hai nai de exactamente o que buscas ou etcétera, entonces traste a Fer durante 6 meses tal. Para o ano, pois é difícil de saber, non? Ao mellor se te tes que comer a Carles Pérez, se te tes que comer algún outro, se te tes que comer alguén, pois igual xa cambia a cousa, non? Se tes xogadores nesa mesma posición, quer dicir, non sabemos se vai a retirar Iago, se vai fichar para alguén para esa posición, que características vai ter, as oportunidades de mercado, etcétera. Eu desde logo que as cesións penso que son ás veces en certos momentos moi claras, quer dicir, por exemplo, agora non, para min era moi claro pedir unha cesión nesa posición, porque para ano non sabes como vas a ter a Óscar Marcos, como vas a ter certos xogadores do filial que igual che poden aportar aí, aínda que seña a nivel suplente, pero non sabes, igual que empezou Alfon tamén como suplente, despois mira como acabou, o sea, quer dicir, entonces hai que valorar moito, eu penso que estou de acordo con Alex de que hai que valorar a final de tempada, porque ás veces tamén unha cesión pode ser fame, o sea, como é, pan para ahora, fame para mañán. Entonces, bueno, non o teño tan claro como todo o mundo, e penso que é moi oportunista coller, despois de os primeiros partidos, coller a Fer e dicir, no, pal año e palo que tal. Home, claro,
pero o tema xa houvese sido que non se fose, que quedase aquí e que, sí. Claro, para min ese sería o bonito. Que pasa é que, pois, oye, paganche unha millonada, ti eso, vaise, pois, ahora que tal, pois depende de que. Depende de moitas cousas. Entón, eu sinceramente, pois, non o teño nada claro. O sea, non diría nin que sí, nin que no. Nin Que, Pablo, por esos cartos Mario tampouco. tampouco participa no programa hoxe, non? Pero non vos dá sensación non vos dá sensación de que outra cesión sería ir pagando este rapaz a plazos. No, para nada. O sea, vas a empezar Para a nada. negociación en 2027 No, para nada. de cero. Mira, para nada, pola sencilla razón de que el que ten contrato nos Wolves fai un temporada, tú imagínate que de aquí a final fai unha media temporada criminal, ganas a Europa League, e igual o Wolverhampton xa o vende a outro equipo por unha pasta e xa non lle ves a pelo. Entonces, quer decir, agora mesmo está lo formando e para non... Pero tú imagínate... Claro, pero tú imagínate que ainda é po ano, o sea, quer decir que po ano fai unha temporada tal e despois tú tes a intención, ilusionaste tal, quero no, xa non vas poder comprar porque che ven un Atlético Madrid e paga un dineral e tomache polo cu. É que eso, en fin, depende de tantas cousas que eu, pues, por eso digo que nin sí nin no. O celtismo non ten memoria, porque é o mesmo. O sea, quen, falando, que falamos dun xogador, quen non hubiese pagado os 5 millóns por Carles Pérez despois da primeira tempada aquí. Son dos que deixeron 5 Eso é verdade, millóns cos ollos pechados. E logo que Sí, pasa? Con Murillo, a cesión que tivo de 6 meses brutais, que parecía que tiñamos a Beckenbauer, a min dinme que teño que pagar 10 millóns por Murillo e os pago ese verán. E logo que pasa? É que as cesións tamén o que di Mario, que as tensións nunca gañas del todo. É dicir, se ven e o fai mal, perde. Se ven e o fai regular, quedaste así. E se fei e o fai ben, pois gaña relativamente. Porque o rendimento... Claro, se tes unha opción de compra, igual quedas sí. con cara de parvo. Pagaste 3 millóns por un ano de un xogador e o ano que ven está noutro equipo. Entón, as cesións gañadoras del todo nunca son. Eu prefiro ter xogadores en propiedade e se o fan ben, o objetivo de cualquier fichase, logo sacar a rentabilidade de ti e non dar rentabilidade aos demais. Porque é o mesmo. Que cara se vai quedar o Celta? Imagina, este ano, Fer López, un ano de 8, non vou poñer 10, porque se fai un ano de 10, o ano que ven non vai estar aquí, tampouco seamos ilusos. Un ano de 8, o mellor xogador do Celta, pero sin destacar moitísimo. E pagas unha cesión o ano que ven e se sae. E logo ves o ano seguinte no Atlético de Madrid. E o Atlético de Madrid pagou 50 millóns aos Wolves. Que cara de parvo se te queda? É dicir, vendemos a Fer por 23 millóns para que no Wolverhampton acumule a friolera de 100 minutos o xogando 2 anos aquí que leva os 50 millóns o Wolverhampton. Pois seríamos o máis parvo da historia. O Wolverhampton o máis listo. Non sei, pero algo hai que facer con este rapaz. E eu creo firmemente na... quizáis un pouco... non sei, inocente pola miña parte, sensación de que os xogadores xogan onde queren. E eu quero pensar que este rapaz quere xogar no Celta. Que xa foi por aí e o que se encontrou foi unha suplencia nun equipo desfarrapado de todo. Entonces, bueno... En verán, onde quería xogar? No, claro. Bueno, él dice que... Porque, a ver, eu digo unha cousa moi clara. Que cada un no futuro é libre de facer o que queira. Cada un ten a súa opinión. Eu defendín a marcha de Gabri Veiga, porque para min é unha cousa totalmente irreseitable, pero non a de Fer. Porque se o Wolves pon 5 kilos limpos ao ano, eu o entendo. Pero co Celta xogando Europa, a dobrar o que ibas gañar aquí, e non dar ese salto deportivamente, pois non sei. Pero tamén digo, quitando todo iso, eu creo que un xogador que quere facer carreira aquí, e non digo botar toda a vida, pero estar hasta os 25, triunfar aquí e logo dar un salto grande, non, asina con Jorge Méndez. Entón, eu non digo que pasou este verán, que o Celta tamén tivo culpa, sí.
que o Celta tamén perdía o cupo el vendelo. Arreglas contas, sates de cartos para fichar. Para mí non dicen unha moi boa operación ao Celta, porque non deixaba Fer López non deixaba de ser un xogador de 10 partidos en primeira división. Cantos xogadores de 10 partidos en primeira división nos están non sei donde? O sea, para o Celta 25 kilos son moitos. Se é o Villarreal, que ten os cartos por castigo, ou Barcelona, ou Madrid ou tal, pois non podes vender unha perla como Fer López por 25 millóns. Celta sí, porque é casi, o sea, un xogador que xogou 10 partidos co Celta é casi a venta máis cara da historia. Entón, para min, o Celta fixo o que fixo, pero es que non vamos a esquecernos, este ano quería voltar Fer López sí ou sí, sí, porque comeu moita merda ali, pero en verán, é dicir, un xogador para renovar contratos co Celta non ficha a Jorge Méndez, porque se non sabemos ao que se dedica Jorge Méndez, que canto máis se mova un xogador moito mellor para él, Fer López hasta dos que non son del sabe. No tamén. Bueno, estamos desviando un pouco. Sí, vamos co siguiente tema. Vamos que ahora o que fixo, o que tal, iso xa está feito. Debemos de centrarnos ben. Penso que a opinión é clara. Efectivamente. Pero quero dicir, a opinión é clara, é dicir, para o ano directamente eu non sei se o ficharía, pode ser que sí ou pode ser que non, quero dicir, cedido, como cedido onde tal, pero máis probable eu non sei, quero dicir, non sei se atrevería a dicirme incluso que non. É dicir, dependendo do que, bueno, dependendo do que fai a falta tamén, e do que poidas fichar e no, do que igual, aí, pero non o sei. Igual este tipo de equipos que teñen diñeiro por castigo, oye, pois, pensan xa que Fer López non lle saiu. Non se descoita, Pablo. Nós non escoitamos aquí, Pablo. Bueno, carai, o que faltaba. Ahora. Hola? Parece que se regulou o micro. No. Vale. Bueno, non sei. Decía que o tema do Wolverhampton dá má sensación de que esta xente que ten a pasta por castigo, pois que igual descendes, tes outro tipo de proxecto, non che saen as cousas, estás te desfacendo de varios xogadores importantes, pois igual está para outras películas, non? Que si é o que sei, o Sevilla, ou é o Villarreal, ou é a Real Sociedad, dá má sensación de que é máis difícil que cun equipo de Premier que descende, que ten unha situación moi particular. Non o sei, pero bueno, eu todo o que sexa acercarnos a Fer López creo que sería positivo. Home, a ver, se cho deixan, quero dicir, se cho deixan cedido, fai unha temporada ahora boa, pero eles tampouco consideran de tal, descenden, non sei que, e te dicen, tes unha opción de compra de 10-12 kilos, pois igual hai que considerar mirar esa cesión con opción de compra e tal, pero non cho van deixar así, o sea, non son parvos. Ainda que en Inglaterra teñan os cartos por castigo, non son parvos e non van a perder millóns nun ano. É dicir, nin de coña. O Bayern sabe de sobra que Brian Zaragoza está moi lonxe do nivel real do Bayern de Múnich e aínda así non regalan a Brian Zaragoza. Pagaron 17 millóns, mínimo queren acercarse a esas cifras. O sea, se o Wolves vende a Fer López un ano despois e sabendo que soben que o mercaron por algo, non vai ser por menos de 20 kilos. O sea, mercado por 20 que non. Pois pode ser, pero non vai ser menos que iso. No, bueno, está claro. Eu tiña en conta a forza do xogador, que igual é máis forza miña que do xogador. Eso tamén hai que ter en conta. Pode ser tamén. Señor Alexander, pregúntache por un tema que che gusta máis. Gol anulado a Borja Iglesias. Por dúas persoas distintas. Opinión, mentre o vemos en pantalla. Supuestamente que non había voluntariedade no balón ese que despexa o xogador do Español, a posteriori corrixido polo propio CTA e admitido como error manifesto. En neverazo, se non me equivoco, tanto o principal como o do VAR. E corrixido polo noso amigo Mr. Asubio tamén, Sí, mal que lle pesou tamén, costoulle un par de días, pero é verdade. Un saludo moi grande a él. Un saludo a Mr. Pero honralle moito facer todo o que fixo. Como se pasa a peña con Mr. Unha aperta grande para él, que é unha gran persona. A peña caliéntase, tío, con Mr. Asubio, pero é que árbitro e en Twitter a quen se lle ocurre. Pásanse moito, pásanse moito. Bueno, a ver, telo que tomar como que é unha puta jungla, porque non hai maneira de arreglar eso. O sea, está claro. Non te pode matar a tal, porque, oye, mira, o que hai pensar que eso que escriben robots en vez de personas, eso está. Porque si non... Alex, opinión, porque tú tamén si chegas a coller a Mr. Asubio ao acabar o partido, sabe Dios.
devolven os 2 puntos ao Celta, non. E iso foi un vacilo, porque que che digan que non cando está Tomadura de cortando un pelo. balón estirando a penra para que te digan que non ten intención é un vacile en toda regla. E podese trabucar o árbitro en directo, e o linier en directo. Eu sei o difícil que é arbitrar, o sei porque son adestrador e porque non son árbitro, pero veso cousas no campo. E para min non se ven igual as cousas no campo que nunha. Pero que e iso non é un erro. Eu entendo os erros. Eu como adestrador erro. Os xogadores, os árbitros ten o mismo dereito a errar que os demais, pero estás vendo nunha pantalla e non me podes vacilar así na cara. Ben, a ver, Isto é o, todo te, o que teño o que dicir. tema É que cuánto o tema é tardaron que ao o final? árbitro acerta e son os do VAR os que chaman e os que revisan, A os ver, que o convencen de que iso. O sea que para min o erro grave é do VAR. El o daría erro gol e grande punto. é do árbitro porque é o que ten a derradeira palabra. Sí, O bueno, do VAR pero, pode ir- pero teñen ali Sí, unha hora pero, esperando. oiche, pero vamos a ver. Mandan A ir a ver, velo. para min o erro grande é do VAR. Explícome por qué. Eu entendo que a última decisión é del, pero tú vas ali ao VAR, estánche 4 tipos barrenando a mesma movida e contándoche a mesma película e sínteste coaccionado a facer Sin iso, duda, sin O sea, duda. sí ou sí. Que tes que ter os huevos moi grandes para dicir, pues no, isto non é así porque isto non é así e tal. Porque despois entón sí que che cae o neverazo, pero ao final caeulle para min incluso inxustamente, os que lle tiñen que querer os do VAR, para min clarísimamente, neverazo é o que fai a falta. Non porque veas imaxes en directo. Eu vin árbitros que chamaron Xa, pero é que te convencen, o sea, Alex. Esta temporada do VAR chamaron ao árbitro para un A ver. penalti a prol do Celta e non o pitou. Creo que Mira, foi a ver, hai pouco. Izarias do Follón. Pero a ver, Correcto. pero aparte diso, hasta onde eu teño entendido, os do VAR non poden decir instruccións ao árbitro. É dicir, os do VAR se poden dirixir para decir creo que esta xogada é revisable e tal, pero non poden intervir o sea, non poden estar coméndolle a orella. No, pero é que te mandan aí e che comentan que pode haber e que isto que outro e che mandan e che dicen é por algo. Pero a ver, Non che dicen se por supón nada. que E para min é saben unha xogada complexa. O sea, non é unha xogada típica no que tal. É unha xogada complexa e despois é moi opinable. O que pasa é que se malinterpretas a norma ou se fas algunha cousa de tal, pois xa está. Pero o que pasa é que aí, pois non sei, pero non sei se lle falaron da norma tal. O sea, os audios enteiros eu non escoitei nada de tal. Entón, gustaríame escoitalo a detalle e saber, pois, por que ese home de verdade actuou así, porque a verdade é que non me parece nin medio normal. Eu creo que neste mundo hai que ter un mínimo, e non digo moita, pero un mínimo de personalidade. É dicir, por moito que a ti che diga, o sea, a ver, eu dou por feito que un árbitro que exponse cada fin de semana ante unha media de 20.000 persoas ten esa personalidade. Entón, se a ti 3-4 personas están a decir que isto é así, pois non sei. O sea, é como se Pero é que non son persoas, que son árbitros como a ti, joder, que foron árbitros de tanto, olle. Pero eu que, a ver, Que non cho están es dicindo como 3 si personas do público, joder. Aquí, porque eu digo que Brian Zaragoza vai ser o pufo da tempada e Pablo Ríes e Mario Boa e Antón tal, e eu digo, vai, pois non, porque se vos decides que non, pois Zaragoza MVP. Non sei, un pouco de personalidade. Estás vendo na bo exemplo. Que o erro grande do VAR, sí, pero que ti estás vendo aí máis. Que es que non hai outra Que non é por onde collelo, posibilidade. Algunas xogadas que son que hai moitas dúbidas e moita interpretación. Aí nunca, pero nunca podes decir o do Español toca o balón involuntariamente, porque está facendo unha entrada de toda. É voluntaria. Televisión. Pero vamos a ver. Escoítame, pero aí o que os levou un pouco digamos así, o mal camiño non foi por tema de voluntariedade, senón foi por tema de como dicen
como é o tema de que o poida dar dunha maneira forzada ou non forzada. Entonces, Sí. o que pillan non é o tema de dar voluntario, senón o tema de dar forzado ou non. Entonces, quedáronse niso e aí foi o que os levou ao erro. Porque se leen a norma de outra maneira e interpretan ben, xa non caen niso e den o gol perfectamente. Entonces, eu penso que todo ven por aí, da mala interpretación da norma. Entonces, eu por eso dixen que tiñanlle que dar unha volta para poñer moi clariño nesa norma que se hai voluntariedade xa se acabou a película e xa está. Claro, eu vin moitos, o sea, eu vin moitos goles e penaltis que pon unha falta lateral e o defensa despesa mal porque está forzado, porque hai outro rival aí. O fora de xogo se o central despesa mal pola presión dun xogador que está en fora de xogo, tes que pitar o fora de xogo, pero se o defensa despesa mal collo rechace un xogador en posición habilitada, na vida pode ser fora de xogo. Entón, todos os despeses o 95% dos despeses dos defensas son forzados, porque senón non despesarían, controlarían o balón e sacarían xogando o balón. Pero non, o sea, se Borja Iglesias está habilitado, non. A única cosa que tampouco foi falta de non sei quen que toca un pouco o tobillo De Durán, creo, creo que é o mismo. Sí, Durán e Lilali, o que despois se pitan falta, eu me indigno porque non é falta na vida, pero podo calar. Pero hai un non poden motivo. pitar na vida fora de zona. O sea, nunca. Non sei. Bueno, Manuela Graso que comentaba aquí, el árbitro se puede equivocar, pero con todas las cámaras y el VAR, entonces que hable Alex de alguna experiencia en categorías inferiores con un solo árbitro para todo. Cuando non hai lineares nin Eu historia. adentro con árbitros que pitan fora de xogo, a línea defensiva está 3/4 e o árbitro está círculo central porque despesaron os defensas o balón. E que lle dices? Justo, ¿No? claro. Non sei, Que bueno, digo, pois non, pero es que aí está vendo na televisión. E non creo que teña moita máis historia porque isto non é por aí. Correcto, podemos next. meter o segundo ao Fortuna, podemos metelo tamén. Non porque entonces salimos con isto pechado pero e sí que foi un precintado. arbitraxe lamentable. Bueno, victoria do Fortuna contra un Avilés que sigue en caída libre, pese a todo. Así que vámonos a quedar con eso. A ver, Dios mío, de verdad, me está pondo negro puñetero Discord. A ver, aí estamos de volta. Que cada 5 minutos teño que como reiniciar a pestaña do Discord. Que dolor de huevos. Bueno, eu creo que podemos entrar xa full Europa League. Sí, Non ven mal o pau, que eu creo... Pois despois de darlle un PAOK aos árbitros, vamos a comentar a Europa League. Non te rías, non sei Alex. que de só. Non te rías, tío. Non lle fai ningún favor ríndote, de verdad. Non xes así. Por certo, non iba a entrar Antón. Ese Oye, digo mira, eu, joder, alguén lle pasou o enlace. Chega tarde. Pasei, sí. Pobre Antón. Pasei yo eu. É que eu nunca lle paso. Para joder. un día que sou puntual, eu. Sí, señor. No, pero Antón, oye, cadralle por horarios co seu traballo, iso que lle vamos a decir, hostia. No, Solo joder, faltaría. solo faltaba, carallo. Cuádrame a min. Tamén, Cuádrame a min. Eu cando chego Sí. tarde porque estou adestrando. Sí, home, pero quero dicir, normalmente Antón así, cando tal, non tarda tanto. A ver que vos digo, amigos. Seguinte. A realidade creo que é bastante diferente a que vivimos pois hai varios meses naquel partido no que o Celta gaña o PAOK. Non sei se é o gol de Iago Aspas aquel famoso, pode ser, en Balaídos. Sí. Sí, ¿no? De Sí. cabeza. De cabeza. Entonces, cuál foi Sí, ¿no? o de fora da área? Sí, porque Contra o Niza. o PAOK foi dos primeiros, efectivamente. Bueno, eu Como creo fora da área contra o Niza. que Contra o Pau foi o centro de Mingueza, cando eu puse na Mingueza de Pufo, pero quen dá asistencia a Iago Aspas? É o listo de Pablo, que non está conforme con non sei por que me aguanta aquí no programa, porque cada cousa que digo está... Porque
A xente gusta o salseo, entonces Que rintintín, que haya pausa aquí gustalle. Que manía me ten, Dios mío. Bueno, en fin. Bueno. Eu creo A que Joana aí non di lo mismo. Creo que ao revés, cambia. que hasta en casa chegan 2 collegas. Creo que algo cambiou, no, desde aquelas. Si simplemente nos vamos á clasificación da Liga Grega, atención, aparece o AEK Atenas, o Olympiacos e o PAOK, que se pode por líder cun partido menos. 3 victorias, O 2 AEK de empates. Orbelín. O AEK de Orbelín Pineda que ainda sigue ali, E moito máis abaixo o Panathinaikos de Rafael Benítez. Prefería xogar contra Benítez que contra o PAOK, e non só porque é en adestra, a verdad. Eu quero que pensedes neste Celta, entendo que vai haber certos trocos, o partido do Mallorca é un partido para gañar, e non sei hasta que punto Claudio vai meter absolutamente todo na ida destos 16avos de final ali en Grecia. Que esperades dese partido? Si vamos ver un Celta máis contemplativo, un Celta que xogue distinto que vimos na última ocasión en Liga no campo do Español, e tamén especialmente como credes que pode competir o Celta nunha eliminatoria a ida e volta? Como, si lle vedes ese gen competitivo realmente que fai falta para enfrentarte, pois en primeiro lugar, nun estadio nun país como Grecia, e despois, bueno, saber xestionar esas ventaxas, que os partidos duran 180 minutos, bueno, é unha maneira diferente, non, de competir que non o ciclo liguero. Como vedes o Celta nese aspecto? Bueno, eu en principio vexo o Celta moi, o sea, quero dicir, nun partido un pouco raro, non? Porque quero dicir, o PAOK chega con unhas baixas importantes, a máis importante obviamente a de Constantelias, que é o enganche. O PAOK ademais xogou un 4-2-3-1 clásico. É un equipo que defende moi ben, sobre todo na casa. É un equipo moi duro de roer, é un fútbol bastante, bueno, non sei como decirlo, non sei se clásico de, bueno, non é que seña un Getafe, pero eu espérome algo similar, porque quero dicir, falta Meite, falta Constantelias, o sea, falta algo de fútbol, falta de xogadores que lle aportan bastante. Si ten, por exemplo, a Camará, que é un xogador de corte defensivo que sí que aporta moitas cousas a carácter físico e defensivo, non? Entonces eu casi espero que o entrenador do PAOK, o rumano Luchescu, creo que é, bueno, xa non me acordo como se chama ben. Radvan Luchescu. Aí estamos. Pues eu penso que vai sair un pouco a condicionar o Celta, non? Sabendo que normalmente Claudio sae con línea de 5, aínda que últimamente esteña sempre xogando con líneas de 4 moitas veces. Penso que lle vai intentar igualar e vai facer o mismo que outros equipos. Claro, é un pouco... Claro, é que si tuvera todo o equipo, ti ainda podes, digamos así, definir como vai a xogar o rival, non? Eso é unha das cousas que máis me gustan de Giraldez, que plantexache algo para poder contrastar o equipo rival durante o teu partido e con variantes, non? De decir, se fai isto, facemos isto, se fai o outro, facemos o outro. Claudia aí é moi claro, fai non moi ben. O tema é, claro, que ao ter tantas baixas é máis difícil saber o que vai facer o PAOK. Para min intuitivo quizás, porque creo que igual non sei se vai a xogar con engancho ou non, e vai a decidir xogar igual con líneas, o sea, con unha línea de 5 atrás e igualar, non sei como, sinceramente non sei como vai tal, pero creo que vai ser importante. O plantexamento do PAOK vai ser moito máis importante do que nos parece a hora de que Claudio ou Celta, vamos, en sí, poida xogar máis ou menos cómodo. Eu espero un PAOK bastante, o sea, quero dicir, con menos balón, con bastante máis contra, un PAOK moi intentando deixar a eliminatoria aberta para vir a balaídos e poder levar o gato á auga. Eu penso que así, aínda que se tuvera todo o equipo, penso que é un equipo que intentaría, o sea, é dicir, eu creo que sí que intentarían ganarnos alá. Penso que é algo que igual, si foi o ter tantas baixas o PAOK, pois sí que lles trastocamos un pouco nesos planes. Pero eu penso que o fundamental para eles, eu penso que vai ser non perder, non? Pero eu digo, penso que por aí pasan as posibilidades do PAOK. Realmente, un equipo como o PAOK, eu creo que a todas luces
a priori inferior ao Celta, ¿no? Cualquier equipo da Liga Grega en Europa Bueno, debería ser bueno, inferior ao equipo da Liga Española. inferior sí, pero tú si vas a la sabendo os resultados que levan, porque levan un montón de partidos na súa liga sin perder na casa, e cunhos resultados tremendos na casa, claro, ti vas ali, ten todo o equipo e podeche ganar facilmente. Entonces ven aquí con unha ventaxa. O tema é que agora pois, non ten todo o equipo e para sacar esa ventaxa ten moito menos. O que pasa é que ese estadio é complicado, é moi complicado. Pero quero decir, igual precisamente nese estadio e por ese estadio pasan as opcións do PAOK de ter algo de chance de avanzar e de xogar co resultado, non? Non debería ser un equipo que saia dunha forma máis digamos ambiciosa no seu campo, Xa, que non o especule tema é que a vir a Balaídos. o tema é que se non especulas porque non tes o mellor equipo posible, ao mellor se especulas un pouquiño porque non sabes as armas que tes, pois ainda pode sacar un resultado positivo para na volta pois, ter algún xogador máis ou algunha cousa máis ou Sí, algunha porque arma máis. hai algún expulsado, creo incluso, que non é tema nin siquiera Claro, físico. exactamente. Entonces Constante. o tema é que claro, se tú aí sales ao mellor a ganar e a tumba verte e tal, e xa ganou o Celta aí, as posibilidades redúcense casi a cero de ganar aquí en Balaídos e de poder pasar. Entonces por eso eu creo que sí que ou intuyo de que vamos, de que irán a polo menos a non perder. Alex? Oxalá saísen a atacar, eu prefiro 1000 veces que o Home, PAOK claro. saia a un 0 e de tal, pero non. A ver, non sei, non son íntimo de Luchescu, pero vaya, eu se son o adestrador do PAOK, eu asinaría o empate en Grecia e logo xogar coa ansiedade do Celta, porque se empatas en Grecia, o Celta sabes que vai ser protagonista en Balaídos. E aí tes a Giacomakis, tes a Constantelias e nas contras Exacto. podes facer dano. Pero non ten como dominar o Celta. Todo o mundo fala de Constantelias porque fixo moi bo partido aquí e tal, pero a baixa de Giacomakis para min Foi o que é marcou casi aquí, non? tan importante como a de Constantelias. Non sei quen marcou Sí, en é Balaídos. importante. Non É o sei que dianteiro foi titular. quen marcou, Giacomakis, pero efectivamente. creo que sí. Quizás Giacomakis infravalorado porque a carreira fixo aí en ligas menores, que se foi para Escocia e se foi para Estados é un Unidos, pero é un gran delantero dianteiro, sí. estilo de Pablo Durán coa presión, a intensidade que se pega con todos, pero aínda máis forte, o sea, con máis corpo e tal. E iso na defensa do Celta, tal e como está nos derradeiros partidos a defensa do Celta, pois podía ser importante. Dito isto, eu agardo, espero que así sexa, unha victoria fácil do Celta. Hostia. Ainda que a xente non lle gusta falar así porque dá medo decir imos loitar por Europa. O obxectivo da UEFA é gañar ou chegar o máis lonxe posible, non? Na UEFA saímos a divertirnos, É un na premio. Liga aínda hai que amarrar a permanencia e tal. Eu non son así. Que son moi de Mario Eu Seijas, creo que é impopinable e importantísimo gañar de 2-3 goles en Grecia. ¿Por qué? Bueno, claro. Sí, é portero e tal, pero en 6 partidos que xogou en Europa, porque dous o xogou Iván Villar, leva 2 amarelas. E nas eliminatorias os porteiros tenden a ter moitas amarelas porque cando o resultado está moi apretado e tal, perden tempo. En Europa non ten tanta paciencia como aquí en España. Depende do equipo que seas aquí en España tamén. Que non veo eu sacando amarelas a Courtois, pero bueno. Pero iso. Eu, para min, o mellor o sea, o importante do partido de mañá eu afronto con que imos gañar e imos gañar ben, pero meu obxectivo para o partido de mañá é que Radu e Mingueza vean o cartón amarelo. Decía, se non me equivoco, Radu na previa, na roda de prensa, que non quería ver cartón amarelo hasta semifinais. Bueno,
Gustoume esa. Es un partido de... Manuel Agraso, era un partido de ida de una eliminatoria, tienes máis que perder que ganar. Yo creo que ambos saldrán moi cautos. Eu estou de acordo Totalmente. ca opinión do señor Manuel, a verdad. E máis, bueno, pues con estos equipos exóticos que non sabes un pouco por... Non é o fútbol que tes máis estudiado día a día e demais, pois non sei hasta que punto o Celta lle convén ir a por o 0-2 ou o 0-3 o que fala Alex, que a min pareceme especialmente ambicioso, xa o digo, vendo como foi a ida, ademais, unha eliminatoria, o Celta creo que non está en posición de ir buscar un 0-3 na ida dunha eliminatoria Europa League, sexa cual sexa o equipo. Pero as cousas non se buscan tampouco, ou depende do xogo do rival, Bueno. depende moitas cousas. Eu non digo, quero dicir, a ver, con isto, por eso falei un principio que dependendo do plantexamento do PAOK, o Celta pois poida xogar dunha maneira máis cómoda ou non. Quero dicir, se o PAOK sale un pouco a atacar, a intentar de tal e iso, eu penso que o Celta, tal e como está xogando este ano, que as transicións as fai rápidas e que é un equipo que lle pode facer moito daño, sí que o Celta pode acadar un bo resultado, e penso que sí. Para min o problema vai estar se o Celta, pois ao mellor se o PAOK se encerra atrás, se che fai unha do Getafe e ao mellor de casualidade nunha contra che marca un e tes que remar contra corriente. Para min é o peor que lle pode pasar nese aspecto. E despois ter que xogarse aquí as castañas. Entonces por eso digo que o plantexamento do PAOK que vai ser conservador casi seguro para min, e supoño que sí, que o será. E segundo que o Celta, pois, que tamén ten que ter cuidado co resultado que saque. Eu firmo un empate e xogarnos aquí en Balaídos todo o que sexa, vamos. Pois eu non o asino nin de broma, e máis. Iso son opinións, agora vou cos feitos. O Celta non vai ser cauto e o Celta, e isto é información, o Celta vai sair a gañar o partido. É dicir, o Celta non contempla ir a Grecia a verlas vir. E o Celta non asinou empate porque son conscientes das baixas que ten o PAOK e son conscientes do que se pode complicar o partido en Balaídos. Se tes que ir a tumba aberta tampouco, pero a gañar o partido e o PAOK non é nada malo ao espazo. O Celta quere o plantexamento que vai sacar mañá e mañá imos velo a 7 da tarde e ir a gañar o partido, a ser protagonista e gañar o partido. Para min, Como repito, debe ser, para min, erro entre comillas. É dicir, eu quero ir a gañar o partido, pero eu agardaría o PAOK e salir ás contras. Pero o Celta vai sair a ser protagonista e ter o balón. Bueno, pois o inimigo na casa, o señor Luchescu que nos está escoitando, acaba de enterarse do plantexamento do Celta por Digo isto porque está escoitando. culpa do señor Alexandre. Oye, vou vos pedir, xa vos avanzo, un 11 para mañá a cada un. E resultado? Estou flipando con que os defensas do PAOK non se repite ningunha nacionalidade, macho. Hai un ganés, un polaco, un inglés, un mexicano, un escocés, un grego, un italiano, un croata e un español. Moi ben. E aparece, atención, o mítico Dejan Lovren, o Marcos Alonso do PAOK, Un grande. podemos decir. Que grande Lovren. Sí, señor. Falando de croatas, Ivanovic xa leva tempo mancado, pero tampouco xoga mañá. Que estamos falando de que ao PAOK faltanlle os 3 mellores futbolistas. O sea, Ivanovic tampouco xoga. Nada, hai que ir a gañar, xa me convenciche. Si está claro que dice aquí en absoluto. Si le juegas a espalda al PAOK, estás máis cerca de ganar, corriendo para atrás son malismos. Está claro, pero é que xa no partido de ida, o sea, sí que o vimos, pero no partido de ida tiñan todas as ferramentas. O que pasa é que ahora, ao ter as baixas, eu penso que considero que van a sair, eu penso que van a sair bastante a encerrarse atrás. E tampouco nos... A ver, non estou preocupado por mañá. A ver, sinceramente, se mañá xogásemos os 16avos, aínda que a moitos valles parecer unha tolemia, pero se xogamos os 16avos contra o Xetafe, eu estaría máis preocupado que contra o PAOK. A ver, joder, no o PAOK é moi bo na Liga Grega. Sí, é moi bo na Liga Grega, pero a Liga Grega, quitando os 4 de arriba, e teño moitas dúbidas co Panathinaikos, quitando os 4 de arriba, e cada vez igual, máis na hipertensión, na Liga Hipermotion esta non ascenden. É dicir,
tranquilidade. Ao Xetafe non lle remontamos un partido, ni estando aquí en Balaídos. Moi ben dito. Ao PAOK metimoslle 3 e podeiro ser máis. Así que o PAOK, incluso saindo en bloque baixo, tampouco é unha tolemia defensiva. É dicir, o nivel é o nivel. Que podes perder, por suposto. Logo non quero tal, porque podes perder contra calquer equipo. O Madrid perdeu contra o Albacete, o Celta perdeu contra o Albacete, podes perder contra Eso calquer digo eu. equipo. Son moi inferiores. É dicir, cantos xogadores do veremos. PAOK xogarían en un equipo da mitad da táboa da parte de arriba española. En calquer equipo, Bueno, na Real o Sociedade, PAOK na casa leva moi bons resultados. Non Eu infravaloremos creo que non un é equipo ninguna que ao broma o final- Pau que... Sí. Vos resultados donde? Na casa. Na súa liga. Na súa liga e contra o Betis. Pois O destacable que fixeron. Bueno, Pero que ao Betis eu creo que xogan 10 partidos contra o Betis e poden gañar 2. bueno, vamos a deixarnos o Pau porque... eu desde logo non me espero o resultado multado para nada, seguro. Eu tampouco. Eu creo que sí. Eu creo que imos marcar 3 goles. Falta saber se o PAOK vai marcar 0 ou 1. E señor Alex, para esos 3 goles do Celta, que 11 saca mañá Claudio Giraldez? O de Claudio Claudio. Giraldez. O de Claudio, non o noso. O de Claudio, vale. Dibuixo? Marc Vidal en portería. Como? No, Dibuixo? mesmo de sempre. 3-4, 2-1. Ou 1-2, depende. O de sempre, Bueno, con carrileiros. 3-4-3, nos entendemos. Central Portería? dereito... Aí teño dúbidas eu. No central dereito, todo apunta que Javi Rodríguez, pero ollo con Manu. Eso digo eu. Que dices? Ir... No, que no, porque vais poñelo vos. Manu Fernández. Manu Fernández. Manu Fernández. Eu tamén aposto por Manu. Eu creo que vai haber rotacións Manu a Fernández, mansalva. Starfel, Marcos Alonso. Bueno, un pouco máis despacio, por favor. Porque hai que escribir aquí isto... Radu. Starfelt, Marcos Alonso, vale, xa me quedei aí. Vale. Adiantamos. Mingueza, Xavi Rueda. Carreira Non leva sei. moitos partidos. Eu por descansos. Sí, máis Carreira por aí. leva moitos partidos seguidos. Eu vexo máis por aí. Que naides extraños se xoga Mijailo, Ollo. Non é mala esa, Eu creo que Marcos Alonso é fijo. Ti dis de carrileiro. Sí, claro. Ristich e Carrileiro. Pode ser. O que pasa que Javi Rueda e Mingueza creo que están moito máis mellor que Mijailo. É dicir, Carreira seguramente sexa o carrileiro en máis forma, pero no medio Atención. Vecino teño poucas dúbidas. Cuidado, vecino. Vecino Román. No, Vecino e Ilais Moriba. Hostia. Eu digo Vecino Román. Para min Vecino e Ilais Moriba. Non adiantes acontecementos, Mario, que destropeas a maxia. Arriba es donde veñen as dúbidas. Pero non era entre os dous. Eu pensei que iba a ser No, entre os dous. así, cada unha a súa. E espérate porque non se está vendo nada. Eso é un subnormal. Teño aquí o couso, estou non facendo e non se está vendo como actualizo. Ahora sí, vámonos. Quedan os tres de arriba. Esta é a aliñación do señor Alex. Vale. Pensei que era entre os dous, ou que era para dar ese... Nada. Isto é para mañá sacar os colores cando acerte máis eu que a vos. Os tres de arriba? E arriba, Williot Swedberg, Borja Iglesias e Iago Aspas. No, perdón. Williot Swedberg, Pablo Durán e Iago Aspas. Pois aí temos a aliñación do señor Alexander para mañá. Radu en portería, defensa de 3 para Manu Fernández, Starfel e Marcos Alonso, Rueda e Mingueza nos carriles, Matías Vecino que debuta como titular e Ilais Moriba no centro do campo, e arriba Iago Aspas, Swedberg e en punta Pablo Durán. Bueno,
Coherente. Repito, esta é a de Claudio Giraldez, non a mía. Efectivamente, efectivamente. Pois vamos ca do señor Mario Seijas, non? Ben, a defensa poderá poñer igual, porque eu casi teño clarísima que a mesma dos tres de atrás centrais, non dos carrileros. Carrileros eu vou variar. Os tres de atrás. O sea, mantés a Manu, mantés a Carl e mantés a Marcos Alonso. Sí. Sí. Vale. Carrileiros. Na dereita Mínguez e na esquerda Mijailo. É que vas clavar ese Mijailo como hai Dios. Centro do campo. Eu creo que a parte máis difícil. Vecino Román. Vecino Román. Eu teño que visualizalo, Vecino Román, mira o que che digo que estou dudando vecino Sotelo, pero bueno, vecino Román. Pero Sotelo está fora Sotelo. Sí, bueno. Si non me equivoco, está fora da convocatoria por un Sí, golpe. fora da convocatoria, sí. Sí, non vin a convocatoria, bueno. Pues mira. E arriba? Entonces Sí, xa por- fijo, físico. vecino Román. E arriba Borja no dianteiro centro, ese fijo. Fer López e Hugo Álvarez. Que bonito, que bonito. Fua, pois ahora teño as miñas dúbidas, Xa non sei que decir. A ver. Fer López, aí está. Repasamos entón para Mario Seijas. Radu en portería. Mantén Manu Fernández, Starfel, Marcos Alonso. Mingueza pola dereita, Rixis pola esquerda. No centro do campo, Matías Vecino e Román. E arriba... Ui, mamá querida, que xa me dá alergia ver aí a ningún. Gustamos tres de arriba, a verdad. Hugo Álvarez, Fer López e Borja Iglesias. Aliñación de Europa, Aliñación europea. A verdad, estou vendo mañá o deseño do Celta e vexo algo así, pero é que incluso vexo, eu que sei, vou ver a convocatoria. Vou ver a convocatoria porque non quero meter a gamba. Pero non vedes, eu que sei, que de repente o tío vaya e clave a Joel Lago ou algunha trangallada así. É que eu creo que vai xogar moito máis que as rotacións que non o que simplemente nos parece a nós ou creemos que co que hai pode haber. Vai xa Claudio ter en conta que unha eliminatoria e salir con todo ou casi todo o que ten. Non o teño claro. Vale casi todo o que Claro. ten. Bueno, pues Claro, que está o tema. Pues sobre todo atrás, a defensa, eu que sei. Starfel, O sea, Marcos pero Alonso. a defensa se te fijas o ano pasado, Indiscutibles. mira, o ano pasado a defensa rotou ao principio de tempada e logo estivo case sempre a mesma defensa. Este ano Marcos- penso que vai ser moi parecido. Marcos Starfel van ser indiscutibles. Sí, sin duda. A dúbida está en Manu Javi, nada máis. Que ademais non hai convocatoria do Celta. Ou eu estou aquí cegado. Paréceme moi raro e eu por iso, a ver, a min eu son partidario e o levo dicendo toda a tempada de que Iago ten que rendir a última media hora dos partidos, cando o rival está a medio canso e tal. E o poño titular non porque crea que sea o ideal para o Pau, que porque crea que Claudio. Es que non sei se os dades conta que Iago Aspas, sen xornadas entre semana, nas radeiras 3 xornadas de Liga, xogou 22 minutos. 10, 8, 4. Esos foron os minutos de Iago Aspas. Entón, se Iago Aspas sae tamén de suplente en Grecia, igual pasa algo, xa, Algo que xa comentei eu polo WhatsApp, pero igual pasa algo. Vou facer a miña. Atención. Ollo, Mesmo debuxo. Vou copiar. Iván Villar. En portería, Rubén Blanco. A ver, onde está. Pero que xoga o Celta, non o Girona, Errado. Defensa. Vou a copiar. O que Pois entón, mira, para min puse Manu
pensando que vos ibas poñer a Javi. No, no, Poño a no. Javi eu. Para, para min o que máis me chirría é Starfield. Non sei nin como andará, nin tal. Non o sei, non o sei. Radu, Manu Fernández, Starfield, Marcos Alonso. Vou por pola esquerda a Óscar Mingueza e pola dereita a Jon Abdelawi. Centro do campo, Matías Vecino, Ilais Moriba. Todos con vecino. Sí, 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 é que, home, é partido para Vecino, non? Eu creo. Arriba, Iago Aspas, Para mí sí. Borja Iglesias e, para acabar de celebrar o entroido, Hugo Álvarez. Repito, Radu, Manu Fernández, Starfield, Marcos Alonso, Jon Abdelawi, Óscar Mingueza, Vecino, Moriba, Aspas, Borja Iglesias, Hugo Álvarez. Alex, ¿tú finalmente cambias a ese Manu Fernández? Sí. Es que eu teño que ir sempre a contra. No, xa está claro, por eso non fai falta que o xures. Pois, que diferencias temos? Os carrileiros, os de arriba... Pua, que Williot... De todo un pouco. Williot Creo que pusimos cousas diferentes. Starfield todos, Marcos Alonso todos e Vecino todos. Os demais non repetimos. Errado. Bueno, vale. Sí, é certo, sí. E Claudio. Claudio, efectivamente. E Sí, Mariano Palco. sí. Brian Zaragoza en Roma, efectivamente. Eso. Pois así queda a cousa. Esta é a aliñación de Alex, esta de la vendo en pantalla, esta é a aliñación de Mario Seijas e esta é a aliñación de Claudio Giraldez, aí que a vedes. Por suposto, a última, a mellor por o final. Mañá a ver quen acerta máis. Isto é como xogar a tómbola, pero vamos. Como mañá, de verdad, é que como sexa suplente mañá Vecino, caese nos almos pese. Porque entonces xa non temos credibilidade de ningún Imagina. tipo. Credibilidade. Central izquierdo, central esquerdo, Charlie de libero. Mamacita. E hai dunha dereita. E aí de una dereita. Estamos apañados, mamá querida. Bueno, vou intentar abrir o Canva sin que pete isto. Atención. Vale, parece que seguimos. Vamos a ver, amigas e amigos. Porque temos... Aquí está. As nosas prediccións a golpe de mes de setembro, se non me equivoco. Bueno, cuidado. Xa choveu. Interesante isto, Xa choveu. Vamos a repasar en riguroso Eu non directo me lembro ben, as nosas prediccións. Eu non me lembro Atención. Máximo goleador. Alex Dayuzgla, Antón Ayago Aspas e Mario Pablo Borja Iglesias. De momento, punto paso bellas. Máximo asistente, Alex da Ayago Aspas, Antón da a Borja Iglesias, Mario e Pablo dan a Brian Zaragoza. Bueno, resta se o punto as ovellas ahora mismo. Bueno, pero cantas asistencias? Quen foi o que máis asistencias deu de momento? Pois non sei, William. Hasta o momento. O Mingueza, Eu o creo que Rueda. Javi Rueda. O Rueda. Na Europa? No, isto é de todo, Isto en Isto en xeral. Non sei quen leva máis asistencias. O de Brian acabou a película. Mingueza leva 2. Aspas leva 3. De Zagreb contra o Real Madrid, o golazo de Billiot. No, contra o Valencia, contra o Lille, 5 asistencias. Vamos, que de momento gaña o señor Alexandre. Pareceme ben. Mellor xogador, Alex da Ilais Moriba, Antón a Borja, Mario tamén da Ilais e Pablo da a Brian Zaragoza. Bueno, continuamos. Quen sería o mellor xogador esta tempada de momento hasta o de agora? A quen Radu, podríamos dar?
Tamén, sí, Radu, Sí, sí. é probable que sí. Pero Borja Borja está ben. está Entre os dous, está entre os dous. se falamos disto en Sí. decembro é Borja. Está entre Sí, os E dous. o cómputo xeral eu creo que Ilais tamén está aí. Bueno. Xogador revelación. Aquí Alex e eu creo que nos damos un pouco o punto. Con Miguel Román os dous seleccionados. Antón Dal, xogador revelación. Mijailo Ristic. Isto que... Isto que... Isto que... Pero como que... Pero que fixo isto, Dios mío. Mario Xejas dá Damián. Bueno, entre Damián e Mijailo Ristic, aí está a cousa. Así que... Bueno, Miguel Román clarísimamente o xogador revelación, creo, non? Sí, ver. sí. A ver, non sei Podese como... tratar así. Tamén se sei podría Radu dar a como- Radu, porque claro. quero decir, claro, vindo donde viña e tal, pero bueno, penso que a estes niveles así sería máis ben para darlle A a ver. revelación a Miguel Román, non? A ver, Digo sería. eu creo que decanta a balanza que Miguel Román vendo Fortuna e Radu do Inter, sabes? Sí, Sí, eso é sin verdad. duda, sin Eso é duda. verdad. Tens razón. Do Pontevedra. Eso é verdad. Xogador de excepción, aplaudimos a Mario Seijas que coloca a Karl Starfelt. Alex dá Pensei que por edad iba a baixar rendemento, Alex. Despois da temporada que fixo o ano pasado. Alex que deu a Brian Zaragoza. Está mellor que nunca, encima. Eso digo eu, mellor que nunca. Antón dá a Óscar Mingueza e Pablo dá a Ferran Lluzglá. Eu creo que tanto a Alex como a min deberíamos darnos medio punto. Por Sí. agora. Pero o de Alex é unha realidade. O de Pablo está por ver aínda. Hasta agora sí, pero aínda está por ver. Bueno, de momento, Brian Zaragoza deu 3 millóns de euros e Ferran Lluzglá uns cuantos disgustos e un gol outro día no campo do Español. Posto en Liga, Alex dá 12º, Antón e Mario 11º e Pablo 9º. Chegamos... Bueno, vamos a empezar pola fase de Copa do Rei, onde quedamos apeados. Antón e Pablo dan 8avos de final. Foron 8avos, non? Ou foron 16avos? 16avos. Bueno, pois entonces as semis de Alex e de Mario quedan xa no ostracismo máis absoluto. E agora Eu que iba a saber que iban a sair de cena dous días antes. está dicho esa A cena, puta cena. O pobre Dios. Alex vais a acordar da puñetera cena, pero vamos, toda a vida. E posto en Ahora que no verá todas as navidades cunha escopeta por aí o Alex. Eu o dicen que 2 días antes no podcast do domingo, ollo que hoxe o plantel do Celta está de cena. Que o mércoles Sí, é verdad. estamos en partido É verdad, é verdad. Para que lleves. Sí, señor. É verdade, é verdade. Sí, señor, non se pode decir outra cousa. Foi a puta cena, Gran verdad. A puta cena. Irían de cena do Madrid tamén despois a siguiente ronda. Posto en Europa League, atención. Antón García Fernández, que en paz descanse. Oitavos. Que en paz descanse. Oitavos de final. Pablo dá final e Mario e Alex dan campeón. Mantedes a vosa predicción europea? Sí, eu sí. Sí. Manteño totalmente. Os acordades que eu dicen, mandei un mensaje ao grupo e dicen que sería moi interesante, pero moi interesante terminar o 16º na UEFA Europa League. Pois unha das túas rarezas, porque xa me dirás que beneficio ten acabar. Pois o beneficio que ten é precisamente o que temos ahora, señor Pablo. Que Os 16avos xogamos con ventaxa do campo. Os oitavos os xogamos sin ventaxa do campo, pero se pasamos os oitavos, tanto os cuartos como os semifinais, os xogamos con ventaxa de campo como líderes da Europa League, por así decirlo, porque na Europa League se eliminas un equipo, colles o seu factor campo. Entón, tanto Lyon como Aston Villa ten factor campo hasta a final. E se o Celta elimina en oitavos a un deses dous, a volta dos cuartos de final en Balaídos e a volta das semifinais en Balaídos. E se do outro lado do cuadro, cuidado. se do outro lado do cuadro pasa o mismo co Ferenbaros? Non pode, porque o Lyon e o Aston Villa non vai coincidir no mismo lado do cuadro. Así que se vas en un lado ou noutro,
vas a enfrentarte ao cabeza de serie, que é Lyon ou Aston Villa, e se os eliminas, colles o factor campo seu. Así que logo podes xogar contra Non o me que entero. quedou carto, contra o Betis, por exemplo, factor campo é o do Celta, aínda que o Celta quedase 16avo, porque ten o factor campo que robou a Lyon ou Aston Villa. Pois Por iso dixen fiareime que de foi ti. unha predicción, tampouco vou tirarme o pisto de imos quedar 16avos, non, pero eu dixen que era moi interesante, por iso de ter factor campo nos 16avos, nos cuartos e nas semifinais. E balaídos a volta en casa, pois seis moito balaídos. Se xa estábamos así en partidos de fase previa, imagina unos cuartos ou unas semifinais da volta en balaídos. Así que sí, manteño o de campeón. Os 16avos os dou por descontado para que logo leve unha boca cando o Pau nos elimine. Ao Aston Villa non o quero ver ni en pintura, que o elimine outro. E de todos os demais rivais, non temo a ningún. E moito menos con factor campo a favor. Pode vir o Betis, a Roma, o Porto, dame igual. O que non quero ver ni en pintura é o Aston Villa. Non te Os jode. demais, Non te jode. Comenta por aquí en absoluto. Antón dijo octavos porque le pilló en ese mes que estaba muy negativo. Sí, es verdad que... Espera que volveu petar. Me cago en Dios. Ay, qué dolor, qué dolor. Estábamos lendo. En absoluto decir que Antón dixo octavos porque pillou nun mes que estaba moi negativo. E apláudevos porque mantedes o campeón. Dios mío, outra vez, tío, outra vez. Ai, Dios mío, isto é un dolor. Bueno, xa non o leo outra vez, en absoluto. Eu tamén te aplaudo a ti. Francisco Iglesias, que dice: yo tamén firmo lo de campeón, estoy con Alex. Pois eu vou deixar finalista, pero tentado a octavos de final, como Antón. Un pouco radical a cousa, non? Bueno, eu que sei. hombre, radical non. Al final, É que hai un o bicho factor aí. campo importante é que os dous cocos tocan en oitavo. Co Aston Villa temos o 80% de posibilidades de ir para fora. Co Lyon eu creo que é un 50-50. Correcto, vale, pero refírome, vamos a ver. Se vas quedar campeón, tes que eliminar a algún destos cocos grandes, seguro, sí ou sí. O Bueno, sea que... as semis do último Celta en Europa League hasta o Manchester United, non vou dicir que foi un paseo, pero non houve nada. O sea, o Shakhtar aquel Shakhtar era moi bo, o non é o Krasnodar. Shakhtar de Osendú. Sí, bueno, pero ese pa min xa foi Para a gastar a bala de ir a por un bo equipo e gañarlle cun piscinazo de Guidetti no último minuto. Que despois admitiu nesta canle. Moi ben, Guidetti. Grande Guidetti. Que vos digo? Estamos vendo cuadro ahora mismo. Bastante cuadro é vernos a nós un mércores ás 12:30 da noite. Pero estamos vendo o cuadro da Europa League no cual o Celta, en caso de pasar, enfrontaríase en oitavos ao Lyon ou Aston Villa. En caso de pasar esa eliminatoria, pasaría a cuartos de final e podería enfrontarse, cuartos de final, recordemos, ao Dinamo de Zagreb, o Friburgo, o Genk ou a Roma de Brian Zaragoza. A ver, sería épico eliminar a Roma con Brian xogando aí no césped. Sin duda, sin duda. Épico. Pero despois de eliminar a Aston Villa ou a Lyon, si me toca a Roma me cago pola pata abaixo, tío. Que iso non é así. Como que non é así? Pois porque non. Quen che di que a Roma vai pasar a cuartos. Bueno, claro, vale. É dicir, esos 4 rivais van a enfrentarse a outros 4 rivais. No. Posibles rivais que no. cuartos de final. Pero se os cuartos, sí. Si o cuadro xa está feito. Que non. Como que non? Logo hai sorteo. Contra quen xogas ti? Contra o Lyon ou Aston Villa? Contra o que gañe, ¿no? No, perdón, claro. No. Claro. Hai sorteo, despois hai sorteo final. É verdad. Eses 4 equipos van a enfrentar aos 4 equipos que pasen de 16avos. É dicir, temos en cuartos de final 8 posibles rivais, entre comillas. 8 no, porque podenos tocar contra calquer rival de 16avos. No, pero escoita, pero aquí xa salen os de 16avos.
Por A eso, ver, por eso en de oitavos saen 4 16avos van equipos. pasar 8. Sí, De 16avos van pasar 8, exacto. ¿vale? Pues Que son deses 8 que pasen de Ludogorets 16. ou Ferencváros, Panathinaikos ou Vitoria Pilsen, Dinamo de Zagreb Sí. ou Genk e PAOK ou Celta. Todos esos, no, hai máis, esos son 4 partidos. Sí, pero do cuadro do Celta, tes razón, e que despois están os outros abaixos, Céltico ou Stuttgart, Fenerbahce ou Nottingham Forest, Claro. o Bolonia ou este que non sei quen é, o Estrella Roja ou o Lille. Que carallo Pero este es que equipo, tío. o Celta, ao que me refiro eu, que o Celta non ten cadro, porque logo todos, o sea, os 8 que pasen van Non o xogar contra os 8 Como que que xa non están ten? Eu creo Sí que que xa ten está cadro. feito o cuadro, Non. Sí que ten Sí, cadro, sí, Alex. sí, sí, eu creo que Sí xa, que ten cadro. xa está todo acabado. Sí que ten cadro. O Celta, si lle gana ao PAOK, o sea, si o Celta lle gana ao PAOK, enfréntase a Lyon ou a Aston Villa, non hai máis. Sí. Por Eso qué? non hai máis. Que son primeiros e segundos. Bien, correcto. Vale. En cuartos, Vale. ¿a quién te vas a enfrentar? A ver. En cuartos, Aos pois outros, podes te enfrentar está aquí feito na página A ver, oficial se- da Europa League. do que pase, pode ser o Dinamo de Zagreb, o Genk, o Friburgo ou o Roma. Claro. Dinamo Solo de esas Zagreb, Sí, Genk, Friburgo ou Roma. Sí, a un deses, claro. exactamente. O que eu non teño claro, é por que aquí pon oitavos de Que non se final. pode tocar contra o Bolonia, está igual de encadrado que o Genk. Que non, que despois non hai sorteo, joder. No, eu creo que xa Que está. iso vai polo outro lado, Alex. Sí, eu creo que xa se deciden Ahora xa está o cuadro encadrado. enteiro. Ahora tú que che pode é solo hai sorteo co primeiro ou segundo de grupo. Sí, primeiro ou segundo, vale. Poñamos Pero que solo que hai, te toca o Lyon. escoítame, solo hai ese sorteo. O sea, o cuadro xa está feito todo. Simplemente despois teste que enfrentar, pois depende dos que pasaran, No, claro. pero Mario, hai unha cousa que eu aquí non entendo que Entón, a ver, como se estades elixe se Lyon ou Aston Villa lle tocan o gañador do PAOK ou do Celta. Porque despois a onde vai Eu ese? penso que non estou seguro, eu penso que eso vai a sorteo, non? É que aquí o Que vaya montan como se sorteo, enfrentaran entre eles, Lyon e Aston Villa, e iso non ten sentido. Joder. No, porque tú Vale. miras o cuadro máis oficial da Europa League. Sí. E ponche Lyon ou Aston Villa, pero é que abaixo de todo do Lille e do Estrella Roja ponche Aston Villa ou Lyon. Amigo, aí está. Cada un vai por un lado. Por iso, e os Por iso é o lados sorteo. non están Como? os No. lados non están feitos. Sí. porque poden Os tocar- lados sí Están están feitos feitos. menos para Os lados menos para os oitavos. Joder. Que Cago sí. en Dios, que cabezón eres. Pero tú mira a página, joder. Témolo aí, Que sí que están feitos, É joder. así. Non están feitos para os oitavos, Está feito. pero para o Celta sí. O Lyon contra quen xoga en cuartos? No, pero o Lyon é un oitavo. O Lyon No, ainda pasa escolta. sorteo. Escoita, vale. O Lyon contra quen? Me quenes cambien de lado non son... Non hai máis. Que sí, en cuartos, dis. Claro. No, Vale, pero escoita, pero o Celta No, en cuartos no, Lyon perdón. pasa a cuartos. Escoita, Mario, por A favor, ver. responde a estas. Son dúas preguntas. O Lyon A ver, pasa a cuartos. Contra quen xoga? Pasando a non cuartos. se sabe, aínda non se sabe. Sábese o do Claro, Celta. eso non se, é O que do eso non se Celta, pode saber. o do Celta sí que se Vale. sabe, pero o do Lyon non, porque o Lyon Claro. pode ir ou por arriba ou por abaixo. O Celta xa se sabe por onde vai. Correcto. Os equipos de oitavos faltan por sortearse cos gañadores de 16avos. Que eses xa están encuadrados, pero falta saber os de oitavos onde caen, porque van a entrar, digamos, a competición desde abaixo. Non ten moito xeito, porque claro, como entran uns e despois outros... A ver, tal claro, igual. o Lyon e o Aston Villa o que falta por saber é se cada un compite por sorteo na ruta da plata ou na ruta naranja, non hai máis. Exactamente. Entón, cando vayamos ver o sorteo, vai haber 8 bolas. E non vai haber todas as do mundo. Bueno, Alex enfadouse, puso o móvil diante da cara porque non quere aparecer máis neste cara. No.
Pero sí é Mira, certo que é lioso. É Está lioso. una página. Mira, si te fijas, o Aston Villa e o Lyon salen 2 veces, pero o Celta solo sai nun lado. Claro. Sí. Aí está o tema. Aquí está. ¿Dónde te des o cuadro este? Pois no directo, si en vez... Na casa, no ordenador da casa. Alex, Madre mía. joder. A ver, que Que che mira. paso... Escoítame, espera, que che paso o Vale. enlace para que o abras desde o móvil xa automáticamente ahora, espera. Paso aí polo grupo, mira. Ala. Clicas aí e xa vas directo aos cuadros. Ao cuadro. Por primeira vez na historia desta canle, vamos convencer a Alex de algo, Ou non. Ou non. Imos ver. Ou Non. non, tes razón, igual. Bueno, eu creo que máis ou menos se entende. É certo que, claro, é que hai unha eliminatoria e na seguinte eliminatoria está a mesma cantidad de equipos. Entonces, por eso leva a confusión, porque entran Claro, moito o sea, equipos que saen a pero sorteo, quero dicir, pero que o puxeron Celta un está igualado. pouco, quero dicir, tú velo así pode estar un pouco enrevesado, pero o que está feito xa é o propio cuadro, o único que hai que despois os sorteos. Que pasa? Que o tema de ser primeiro, segundo e toda a leche e todo iso, pues, que Eu dicir, xa simplemente non entendo eso. refírome aos factores campo vanos conservar con respecto ao Celta, etcétera, que foron os que se clasificaron despois, e aí está o tema todo. Alex foise. Pero bueno, o sea, el sorteo xa está, solo nesa ocasión, o sea, solo vai haber un sorteo aí. Despois xa non hai nada de sorteo e está todo como no cuadro. O único que hai que sortear é se algún desos equipos vai por un lado ou polo outro, nada máis. Exactamente. Bueno, Mario, tú con este cadro mantés entonces o... Sí. Eu creo que, o que sí, se claro. explicaba mellor aquí. Nada, é que dá igual, porque quer decir, se che ten que tocar algún en cuarto, xa che vai tocar algún coco por aí, seguro. Non hai máis. Entre comillas. Coco. Eu creo que aquí é como mellor se ve. PAOK, Celta, o que gañe contra o Lyon ou Aston Villa. Claro. O que gañe dese partido, pois, contra Dinamo Zagreb, Genk, Friburgo ou Roma. E despois xa te enfrentarías nunhas hipotéticas semifinais a Ludogorets, Ferencváros, Porto, Sporting de Braga, Panathinaikos, Vitoria Pilsen, Midtjylland ou Betis. E xa na final, pois claro, lóxicamente, pois xa contra o que Dios diga. Pero bueno, polo menos asegurámonos de que o Celta, pois, se evita pois tampouco se evita gran cousa, non? O Nottingham Forest e o Fenerbahce. E o Celtic e o Stuttgart. Bueno, esos polo menos limpios. Non sei se o Celta está no lado bo ou no lado complicado do cuadro. Tenemos que verlo en octavos. Pues tería como é todo sorteo, o que non sabes do sorteo, o único que tens que valorar é claro, os que gordos... os que son fijos das eliminatorias antes de octavos. Entonces, eu non sei o que queres que che diga, pero eu penso que está no lado bo. Porque no outro lado están Celtic, Stuttgart, Fenerbahce, hai que ver o sorteo de Bolonia, octavos. Lille, Non se sabe. Eu penso que Non sei. Estrella Roja, eu penso que temos un lado un pouco, tampouco claro, moi total, pero penso que é un pouco máis asequible se o temos. Si despois te tocan Porto, Betis, claro, Roma e Aston Villa, pois dices, quer decir, solo mirando polo lado, o sea, por como está ahora cuadro, pues toca un pouco mellor o lado de onde estamos nós, pero claro, despois tocanche para este lado Porto, Betis, Roma e Aston Villa e dices tú, pues nada, pues estaríamos. Pues nada, pues hasta aquí chegamos. Vale, entón, a ver, que o que estou vendo aquí, o que vos dis es que contra Celtic, Stuttgart, Fenerbahce, Nottingham, Brann, Bolonia, Estrella Vermella, non podemos xogar hasta final. Exactamente. Efectivamente. Vale. Exactamente. Estou convencido de rectificar de sabios. Eu pensaba que o sorteo no oitavos era todo. Impresionante. Había máis motivado que antes. Grandes. Sen pecar de... Pero pon a cámara, Alex, que non te vemos. Xa, pero
pero Alex, pero date Vale, conta, sí, non, escoita. porque estou vendo o cadro, ahora me ves a miña cara Ca- fea. Pero, Claro, escoita, Alex, xa, pero tú imagínate que en octavos sí, pero sortease estoy, e por iso digo, e por iso tocan digo. Sí, no sorteo de octavos Porto, aí va por eu, noso lado Betis, Roma e Aston Villa e cagas el kilo. aí va eu. Pero es que, sen pecar de optimista, de flipao, todos os rivais de 16avos son pasables, pero vamos, é dicir, é máis, Sí, creo sí, que sí. tocou o máis complicado. Aí está entre o PAOK e o Genk, vale? Sí, E se logo sí, toca sí, o Lyon, probablemente sí. se tocase polo que é esa, o Lyon, o Friburgo, o Midtjylland e o Braga, o sea, non imos estar tan cerca dun título na nosa vida. Home, está Hostia. claro. Ou dunha final neste caso, pero bueno, a final a partido único, pois non sei. Pero xogar contra o PAOK 16avos, contra o Lyon oitavos, contra Dinamo de Zagreb ou Genk ya poniendo ou Friburgo, é decir, menos a Roma, calquera dos tres. Porque o Friburgo non é o Stuttgart. Sei que en Alemania son moi físicos, o Friburgo xoga moi ben ao fútbol, o sea, é un equipo de mitad a táboa tranquilo, pero non é o Stuttgart tampouco. E logo, es que nin sequera o Betis dame medo. O Porto non me dá medo. Así que entre o Porto e Braga, pois prefiero Braga, pero tampouco, non sei. O sea que Sí, hombre, onde vai parar, o veo joder. todo moi gañable. Sí, a putada O é sea, que temos o Ludogorets e o putada é Ferencváros na imposible. outra punta. Porque eso sí que son caramelos, Sí, pero imagina unha semifinal contra eles. Es Sí, que pero eu tú non crees que descarto. pero tú crees que vai A ver, pasar. escoita. Vale, Ludogorets, Bulgaria, Ferencváros, Hungría. Eu non descarto que eses equipos físicos, rocosos e tal eliminen ao Braga e ao Porto, O sea, para No, nada o no, pero descarto. que tes que Non hai pensar que ningún solo tipo vai pasar de... un, que O un Braga saque está... de eliminado en 16avos. Solo hai un caramelo. Sí, sí. Ou Ludogorets ou Ferencváros. Sí, pero que é o que Eh, digo eu, que non descarto para nada que eliminen ao na, Porto e ao Braga e se planten en cuarto. vai E logo pasar estamos o falando de Ludogorets. Panathinaikos, Pilsen, Midtjylland e Betis. E este Betis é máis que gañable. O sea, Van pasar Ludogorets e Vitoria Pilsen, casi fijo. Pois sería unha putada do Panathinaikos, o do Pilsen o beso claro, o do Ludogorets non tanto. Ollo con Ferencváros. E o Bodo Glimt, que animalada. Clavoulle 3 ao Inter de Milán, chaval. Sí, Sí. no, pero que o Bodo xoga moito. O ano pasado fixo un Europa E ademais espectacular. están parados, creo que non hai liga ahora mismo ali. Pero tamén che digo, xogan no campo do Cartelle, Hostia, teñen un estadio, tío, que parece un campo de primeira ref. Bueno, Pois págalle ti un, me cago en Dios. O que pasa? Cola, non hai campo en Ourense, vou ir pagar a Criticando aí os campos, me cago en Dios. Oye, DD que puña equipo polo chat. Mr. Asubío e Alex admitindo erros na mesma semana. Milagro. A ver, que puso eso? Eu dende cando non... Se estou errado, a mí non me costa rectificar para nada, Nah, está ben, home. E a Mr. Asubío Para tampouco, nada. hombre. A Mr. Asubío tampouco. Bueno, Bueno, estuve no mismo Un grupo saludo, de Uxío. Gómez, Un saludo, Uxío. A min quíxome vender, eu sempre dicen que por Mr. Asubío es de respetos, de feito é unha persoa que caeme ben, pero vamos, a min intentoume colar non sei cuántas explicacións que a man de Rüdiger non era man na vida, ponéndome un muñeco coa zona naranja, zoa verde, estas cousas que se piden, vamos, hubo mans pitadas de Rüdiger, pero vamos. Sí, Así no, pero que... eu aí cadro con, na mesma opinión que a ti, o sea, esa de Rudiger é clarísimamente man, poñen como se poñen, irmão. Pero acordaste, ti estabas no grupo tamén, acordaste sí. das zoas da man que se pitan e que non? Sí. Bueno, pues mira, decía por aquí en absoluto. Es lo que decía Mario. Para mí, si te toca un rival difícil, cuanto antes mejor. Y lo superas, vas con la máxima confianza por el siguiente Correcto. nivel. Hombre, algún Correcto. tes que chimpar, algún gordo tes que chimpar. Agora ben, que lle pillen un bo momento o Celta na Liga. Eu creo que cuanto máis tarde é mellor. Non sei, dá má sensación. Non sei se vai a dar o Celta para estar pelexando aí por Europa hasta o final, que espero que sí, pero non sei.
Non sei, hai que ver tamén o calendario, Por cuánto... Europa, pero si vamos a ganar a Europa League, vamos a entrar en Europa igual, hombre. Bueno, pois tamén tes razón, pero é máis que nada por deixar unha plaza extra, o que sei, o a Real Sociedade, que caen ben, non? Hai que mirar por todos, Mario, hai que mirar por todos. Fáltame pedirvos unha porra para mañá. Resultado e goleadores. Que pereza xogar a 7 menos cuarto da tarde. Pois veña, empezo eu. Mira, 1. Momento. Momento. No, espera. Anota. Aí está. Repite, por favor. Eu a 1. O gol de Karl Starfelt. 1-1, gol de Carl Starfelt. Carlos Starfield, Pichichi da Europa League. Sí, que non vai nin Este xogar paso- mañá. Alexander, 1-3. goles de... Billiot, que hai que ir remontando a porra de Fer. Asistencia de Aspas, gol de Billiot. Xa das tos asistentes, con tal de tocar os Que collos. grande. Que grande. Billiot, Iago Aspas. No. Billiot. Bueno, si Iago Aspas porque vai ver un penalti. Billiot, Iago Aspas e Pablo Durán. Téntame moito o vecino, Téntame moito. Hostia. Disparo raso dende fora do área. Que diga a xente polo Téntame chat. moitísimo. Oiche, vecino tamén ten que por arriba vai moi ben. Se están encerrados atrás un mítico centro e que entra aí como un tal tamén. Pero faime caso, disparo raso dende fora da área. Pero vou tirar polos da casa. Billiot, Pablo Durán e Aspas. Pois eu Vecino, vou a min decir- teme cara de ser moi bon paisano. De ser bo veciño Deixo incluso, dou chas chaves da casa aí. Ven, entra cando queres comer queixo aí. Vecino, e ao tempo, eu Comer asegurei queixo. que viña un medio centro e vino. Sí, Alex, sí. Tes razón. Ainda estou esperando a ver cuál era o apelido do africano aquel da Premier League que iba a vir, que non sei que, para que me este vendendo aquí a de Pero vecino. si xa o dicen por WhatsApp. E que pasou con el? Mentiroso, que queres? Deixarme de mentireiro diante da No, xente ou pero non? estou Esa esperando a que mesma noite chegue. non puse na captura de Transfermarkt de ese negro da inglesa ou que? Pero estou esperando a que chegue, o que digo. No. Eu dicen que había unha lista de 8 nomes. Bueno, claro. E como sei Vale. eu que iso é certo? Dicen aquí, e repasa o podcast, que ese era o que máis o segundo que máis me gustaba a min. E por que non dixeche Esa Matías non hai- vecino? É a esa non hai- pregunta. Podes decirlo. Sumaré. Por iso de Sangaré, que Sumaré e Sangaré parecíanse, era Sumaré, o mediocentro do Leicester City, da segunda división inglesa, que postos a esto remata contrato este verán. E o Leicester vai pa primeira ref. O digo que o Leicester que vai pa baixo, pa Ligue 1. Eu só vou decir unha cousa. Teño fame. Eu tamén, non cenei. Pois remato ca miña porra, porque ante estas amenazas de Mario Seijas, que fala claro e Pero non me conciso. interrumpa. A ver, Termino. Ao igual que dicen que o mediocentro estaba aquí, tamén digo unha cousa que creo que o fichaxe de vecino está moi infravalorado. Parece que ven a rechear Oco e eu estou seguro de que vai ser clave de aquí a final de tempada. non aposto tanto, Clave. Ao tempo. E iso que o ten difícil porque Ilais e Miguel Román o están a facer, vai ser clave o señor Matías Vecino. Pois o gallá, Eu o gallá. quero ter os follos. Serían Bueno, moi a malas min noticias para Sotelo. Os últimos partidos de Ilais deixame un pouquiño frío. Sí? E incluso o último partido tamén de Javi, os últimos partidos ou por aí, tamén non me acaba de... Es que eu creo que Claudio, das poucas cousas, sabedes que eu practico a religión, eu igual non sou creyente en Deus, pero creo en Claudio Giraldez, e creo que é das poucas cousas que se trabuca. Que eu non sei por que o mediocentro descolgado é Ilais. Porque Correcto. Ilais nos metros finais ten menos perigo que un gatito coas uñas cortadas. O sea, pois se non o deixas Para correr. mí Ilais ten que ser o ancla do equipo e deixarle libertad para ese box to box para que aparezca na área de casualidade, pero non para estar fijado aí na área. Eu creo que Ilais
por atrás e Miguel Román por alante. E Claudio soe ter a Miguel Román máis na construcción. Que Miguel Román é mellor constructor que Ilais, sí, pero é que Miguel Román tamén crea moito máis perigo preto da área que Ilais. En a recuperación é moito mellor Ilais. Así por que certo, Ilais creo que ven diso. O sea, eu creo que a Ilais canto máis alante este, moito peor para o equipo. Ilais que, como decía outro adestrador, Ilais é un tipo de aparecer, non de estar. Por certo, vou dicir, outro dice. Digo, que lle dis a Ilais que non suba? Non, máis posición. Precisamente a derradeira frase que dice que Ilais é un mediocentro de aparecer, non de estar. Que a súa posición non sexa esa. Que a súa posición sea aparecer na área. Que este. É dicir, trocar a Miguel Román máis adiante e Ilais máis atrás, e cando vea a opción Ilais aparecer. Porque estando, o sea, non ten a calidade. O sea, Ilais é moi bo físicamente, defensivamente, ten bo tiro, pero vou dar un dato moi específico. Pois finalizo, ahora sí. Ahora sí. Si Alex non ten inconvinte, claro, Alex ten sede, pero como lle está chuchando o viño non hai problema. Os demais que teño fame, que nos apañamos. Por certo, un saludo a Antón, espero que non lle pasara nada, que oye, que foran cousas do directo. Os españois sodes quero dicir que é extraño porque pideu o enlace da Canle para entrar e tal, e ao final non entrou, hasta me preocupa un pouco, porque agora acabamos xa o programa e non entrou, pois non. Non creo, igual tuvo algún rollo da universidade ou así, non? Sí, home. Si pide o enlace ademais é porque non está nunha situación cómoda. Xa, claro, por eso digo que esperemos que non seña nada malo, home. Non, por Dios. Rectifico por segunda vez esta noite. Non quisen decirvos españois, galegos, cada uno que se sinta, pero sigo dicendo o mismo, sois tiquismiquis. A familia do meu pai tamén pasaba 8 horas sin comer e tiña fame. Pero para a familia da nai enseñáronme que 5 días podense levar perfectamente. Así que seguro que has comida pola mediodía, Mario. Tranquilo. Non vas te morir, incluso aínda que vayas á cama sen cear, non vas morir. Canto te queda? Estou facendo o Ramadán, entonces agora teño que... Sí, pero... ya. Pero como pode ser Alex que come que despois de cenar métese 2 cachopos si quere criticarte por ter fame? Que mal iso gula. O home que está ao teu lado e como te des cuenta igual che levou media mau. Así dunha denteada. Bueno, a ver. Unha cousa é a gula e outra a fame. Mañá vamos a gañar evidentísimamente 0-1 con gol de Hugo Álvarez. Evidentísimamente. Además, gol destos que pega 4 botes antes de entrar por portería. E con isto despedímonos. Que mañá outro día, mañá 7 da mañá hai que estar entrando pola porta do traballo, cun trancazo criminal, e aquí estamos, falando de nada. Bueno, e agora por que presumes do que tes entre as pernas? Non entendí. Me perdí. Joder, dixeche que ibas a entrar na oficina cun trancazo criminal. Da igual, deixa aí. Deixa. Estas horas xa... Bueno, trancazo criminal o do negro do Leicester City que Dios dirá onde andará. Amigos, gracias por pasaros esa lunes, mércores, domingo ou cuaresma, incluso. A gusto, así que Ricardo, nada, que grande. A Alex que disfrute moito da recena e o viño, a Mario que ánimo co Ramadán, e vémonos próximamente. John Sala del Agua e fai Ramadán, non? E Ilais. Sí. Supoño que sí. Ilais fijo, sí. Antón secuestrado polo Ais. Madre mía.
Bueno, vémonos. Vamos a buscar a Antón, anda. Boa noite, Boa amigos. noite. Graciñas por pasar. Sempre Celta. Chao, chao. Ai, pobre Antón, Dios mío. Onde andarás, Antón? Antón, da cara. Ai, Antón, da miña vida. Espero que todo siga de sobar celeste, Hubo programa onte. Antón xa non me invita nunca. Que barbaridade. Co que fomos, Eu ali na casa da miña moza, ca tablet, entrando a debatir ca xente do Bar Celeste. Mañá marca Mínguez e Aspas, di Dede. Y vecino tiene más gol de lo que se piensa la gente. Es lo que decía Mario. Para mí si toca un rival, eso xa o léramos. Bueno, amigos, boas noites. Que aproveite si vades cenar. Espero que tuveredes un feliz entroido. E que mañá teñades unha feliz tarde. Quítame un pouco de ambientillo dese de europeo o de xogar pola tarde en vez de pola noite. Pero que todo sexa para celebrar cuanto antes unha victoria do Celta. Apertas a todos, gracias por estar aí despois desta pequena interrupción de programas. Volveremos, como sempre facemos, e esperamos volver con boas noticias, que é o que todos queremos. Chao, chao.